veces, pois, se non o esperamos, comezamos. Sesión ordinaria do Pleno da Corporación Municipal do Concello de Gondomar, hoxe xoves día 4 de outubro de 2012 ás 20 horas. Co seguinte orden do día. 1. Resolución do procedimento de declaración de nulidade de pleno dereito da licencia otorgada a prol de dona Carmen Méndez Lorenzo para a rehabilitación de vivenda unifamiliar en Raposeiras número 5, Gondomar. Señora Durán. Gracias, alcalde. Vista a proposta da alcaldía de data 20 de setembro de 2012, que transcrita literalmente di: visto o expediente de referencia no que constan basicamente os seguintes antecedentes. Primeiro, acordo plenario de declaración de caducidade do procedimento de declaración de nulidade da licenza outorgada a dona Carmen Méndez Lorenzo para a rehabilitación de vivenda unifamiliar en Raposeiras 5, Gondomar, deste concello, e inicio de novo procedimento de declaración de nulidade de pleno dereito da mesma. Segundo, anuncios de dito acordo no taboleiro de anuncios municipal en Novoc de Pontevedra e notificacións aos diferentes interesados que constan no procedimento. Terceiro, suspensión cautelar do prazo máximo para resolver con data 3 de agosto de 2012. Cuarto, remisión ao Consello Consultivo de Galicia o 3 de agosto de 2012 da proposta de resolución do procedimento. Quinto, entrada no registro municipal o 14 de setembro de 2012 con número 5727 o ditame favorable do Consello Consultivo. Vistos antecedentes de referencia, considerando que este Concello cumpriu estritamente as normas procedimentais do procedimento de referencia, visto o ditame favorable adoptado o 11 de setembro de 2012 polo Pleno do Consello Consultivo de Galicia, no que basicamente se conclúe que, en definitiva, do exame realizado do expediente cabe concluir que concurren os motivos exixibles para proceder á declaración de nulidade do acto de concesión da licenza por terse prescindido total e absolutamente do procedimento legalmente establecido para o efecto. Falta esta reconducible pola vía da revisión do oficio do artigo 102 da Lei de Réxime Xurídico e Procedimento Administrativo Común, tal e como se contén na proposta de resolución que o antedito Concello somete a ditame. Visto o procedimento establecido polo artigo 102 da Lei 30/92 de 26 de novembro e o abeiro das competencias conferidas polo artigo 21 da Lei Reguladora das Bases do Réxime Local, propoño ao Pleno deste Concello a adopción do seguinte acordo. Primeiro, declarar nulo de pleno dereito para o interese público a resolución da Alcaldía número 625 do 5 de maio de 2011 pola que se outorgaba a licenza urbanística a prol de dona Carmen Méndez Lorenzo para a rehabilitación de vivenda unifamiliar sita en Raposeira número 5, Gondomar, con infracción do ordenamento xurídico aplicable, o que determina a súa nulidade nos termos expostos. Segundo, notificar este acordo a cantos interesados houbera con indicación dos recursos que procedan. A Comisión Informativa, por maioría absoluta dos presentes, 5 votos a favor, 4 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 voto do CDL, 4 abstencións, unha do Grupo do Partido Socialista de Galicia PSOE, 1 do Grupo Mixto e 2 concelleiros non adscritos e ningún voto en contra, ditaminou favorablemente o asunto. Moitas gracias. Algún comentario? Señor Gómez. Boas tardes a todos. Vamos a ver, nos encontramos con outro, bueno, o que estamos trayendo últimamente, non? Sí, un momento que hai un fallo técnico. Isto ya non funciona agora. Para que cambiamos de aparato. A ver, ahora sí. Boas tardes a todos. Vamos a ver, nos encontramos con outro problema aquí, pois o urbanismo, polo que miramos, non dá arrancado licencias, non quitamos para dianto, as que se dan quitado creo que son poucas, pero nos encontramos con outra anulidade, unha posible non. O sea, se dá por feita a nulidade dunha licencia dunha persoa, dun cidadán de aquí de Gondomar, non? Vamos a ver, esta é unha nulidade por falta, dicía aquí no expediente da concelleira, despois o Concello cumplir as normas. O Concello non cumpliu as normas. Aquí vou a facer un repaso un pouquiño do que é o expediente todo, non? Mira, con data 2 de 7 de 2012, a interesada presenta ante o proxecto para a rehabilitación da súa vivenda, con o obxecto de que sexa tramitada ante a Consellería de Medio Ambiente pola presenza de 2 horros próximos. Pasado un tempo, o día 13 de 1 de 2010, no cal teño aquí a documentación, aquí tiñamos no expediente, eu numerones como documento 1, o arquitecto municipal declara completo o expediente, o cal foi exposto ao público o 15 de 1 de 2010, por un período de 20 días, sen que houberan presentado alegacións. O 2 de 3 de 2010, por resolución da alcaldía, previos informes técnicos correspondentes,
emítese informe favorable ao anteproxecto remitindo o expediente á Consellería de Medio Ambiente, que con data 11 de 2 de 2011 require de novo documentación que é aportada e con data 4 de abril de 2011 a Delegación Territorial de Pontevedra da Consellería de Medio Ambiente acepta as propostas presentadas pola interesada e remitidas polo Concello e dille ao Concello que deberá de presentar o proxecto técnico no que se recollen as modificacións. En base a este informe, os técnicos municipais, con data 27 de 4 de 2012, emiten informe favorable. Despois, con data 5 de 5 de 2011, o informe xurídico da asesoría externa é favorable ca seguinte observación no apartado 15º. Observacións. Antes de dar comienzo a las obras, habrá de presentar proyecto de ejecución de las mismas debidamente visado, en el que se designará el arquitecto técnico responsable de su ejecución. Pois ben, a interesada, con data 5 de 9 de 2011, por registro, presenta dúas copias do proxecto asinado por técnico competente, proxecto de execución, estudio de seguridade e saúde, oficio de dirección e proxecto, oficio de dirección e de obra, orzamento, e ao mesmo tempo abona as correspondentes tasas, da cal está máis que justificado. Ao final, esa documentación non se envía á Consellería de Medio Ambiente. Está aquí justificado, pagou as súas tasas, entregou a documentación que exigía naquele momento a Consellería de Medio Ambiente e non se mandaron. Ela entregou no Concello, ela non pode mandar a Consellería de Medio Ambiente. A licencia a solicita por mediación do Concello de Gondomar, que é como toca. O Concello de Gondomar non envía esta documentación. Eu non sei quen é o responsable do alcalde, pero que estes son temas graves que eu me sube a cantar encima deles. É que non se pode, estamos sometendo os vecinos a unha inseguridade total. E bueno, resulta que o día 26 de 10 de 2011 a Consellería de Medio Ambiente solicita ao Concello para que se envíe esa documentación que ten 15 días para enviarla. Pois non se enviou tampouco. Cal é o problema ahora? Claro, sin esa falta de documentación o informe todo, que hai que a nulidade da licencia. Cando isto é unha licencia, que a persoa que solicita a licencia presentou toda a súa documentación e todo o que pedía. E bueno, polo cal eu non toco outra cosa, eu neste punto vou votar en contra, porque isto é un fallo total, garrafal do Concello de Gondomar. Alcalde, vostede como presidente desta corporación, como máxima autoridade aquí, terá que poñer, non sei se a culpa de vostede quen sea, pero vostede é o alcalde de Gondomar. Estas cousas, non sei, pero bueno. Ese é o problema que nos temos, é o problema que ten esta persoa, seguramente que agora que se vai a aprobar a nulidade, e vamos a ver o que vai a pasar despois. Que esta persoa teña que volver a empezar. Neste momento, é unha persona está considerada unha obra feita ilegalmente cando ela presentou todo o que tiña que presentar para que a súa licencia estivera autorizada e a obra fora legal. Neste momento é unha persoa cunha obra ilegal. En un principio nada máis. Gracias. Gracias, señor Gómez. Señor Ferreira. Gracias, alcalde. Ben, nós en este sentido o Partido Socialista non quere redundar demais en estos temas porque xa, ademais, son repetitivos porque veñen a este pleno xa, por desgraza, máis do que deberían. Pero si vamos a decir simplemente 4 cousas ao respecto. Primeiro, decirlle a vostede que eu non sei se fai ben ou mal velar tanto pola legalidade en este senso, porque vai vostede a pasar a historia como o alcalde que máis licencias anulou da historia de Gondomar, xa leva unhas cuantas. Decirlle, e coincido plenamente co que decía o compañeiro Gómez, de que dentro desa política que vostede fai de dirimir responsabilidades aos veciños que fan viviendas fora da legalidade, como é o caso, e, por lo tanto, retira a licencia, eu tamén lle diría que debería empezar a mirar de portas para dentro e aos seus propios compañeros de corporación, e digo corporación xa para ser generoso, empezar a pedirlle tamén responsabilidades, porque sí que se detectan, e é obvio, ademais, que esta administración é unha administración ineficaz, é unha administración que día sí e día tamén está levando a cabo unha práctica de deixación de funcións, e máis si cabe de maneira dolosa e consciente, é dicir, están deixando de facer o que vostedes teñen a obriga de facer, que é remitir documentación, expedir licencias, etc. E isto ollo que pode haber responsabilidades e pode haber prevaricacións omisivas ao respecto. Por lo tanto,
simplemente esa advertencia e tamén pedirlle aos afectados, porque hai que chamarlle así, destas concesións de licencias que foron otorgadas e que agora, logo do paso do tempo, se lle retira por as peculiaridades, irregularidades ou como lle queira chamar vostede, pero desde logo que si quedan e sin a súa licencia é cunha obra ilegal, eu dende aquí os animo, ademais, a que empecen a pedirlle responsabilidades ao Concello, responsabilidades patrimoniales, porque desde logo alguén ten que responder por o que está pasando en Gondomar. Non é normal que xente que adquire vivendas de boa fe, outros que construyen vivendas ao amparo dunha licencia concedida polo Concello, pola Administración, anos máis tarde se vexa en estas circunstancias de que teñen unha obra ilegal, e digo ademais, e así quero que conste, por irresponsabilidade da Administración, deixación de funcións, ineficacia, ineficiencia, todo eso que usted tanto repite, pleno sí e pleno tamén. Por lo tanto, o Partido Socialista, en un xesto de generosidade, vai absterse en este punto. Moitas gracias. Gracias. Señor Arujo. Sí, gracias. Gracias, alcalde. Boa tarde. A ver, isto é un debate reiterativo xa, non? Porque, bueno, se acaba de decir, efectivamente, eu creo que xa o dixen algunha vez, que o Concello de Gondomar é o único concello do mundo mundial que en vez de dar licencias, anula licencias. Bueno, isto é así, non? Por agora é así. Estamos falando dun expediente que, se a memoria non me falla, ven como mínimo dende o 2009, ou incluso poida que antes. Aquí hai responsabilidades políticas, dende logo, incluso probablemente das outras. Por aquí se di que efectivamente se deu unha licencia en base a un expediente que alguén dixo que estaba completo, e non estaba completo, e vaya si non estaba completo. Por lo que se ve aquí, faltaba nada menos que un informe preceptivo de patrimonio. Ben, eu, sinceramente, a nós non nos gusta nada esta cuestión de como van as cousas no urbanismo, non nos gusta nada. Nos non procuramos, e procuramos ser sempre moi escrupulosos nesta cuestión, de non usar o urbanismo como arma política, pero claro, unha cousa é non usar o urbanismo como arma política e outra cousa é mirar para outro lado. Son cosas diferentes, son cosas diferentes. E, polo tanto, aquí hai responsabilidades políticas claras. Por iso tamén votamos de menos no punto este que se trae a pleno, que a mellor tiña que haber un puntiño terceiro ou cuarto onde se derivasen as responsabilidades, verdad, a Fiscalía, porque a mellor igual a Fiscalía de Urbanismo ten que decir algo sobre este asunto. Igual tiña que haber hai un punto a continuación do expediente para mandar todo isto á Fiscalía e que a Fiscalía actúe. E estou convencido que actuaría, ademais. Porque creo que hai materia. Nesta e na que miramos no pleno pasado. Ben, a deriva urbanística de Gondomar, dende logo, desgraciadamente, pois sigue o camiño da inseguridade xurídica, paralizada totalmente, verdad? Non se dá absolutamente nada. Bueno, logo falaremos, máis tarde, dentro de un pouco falaremos deste asunto, verdad? E claro, quen paga todo isto son os cidadáns. Ese é o problema, non? Ese é o problema. Nós poderíamos entender un despiste, que tamén é humanamente entendible, un despiste nunha licencia que queda un documento atrás que non, en fin, non nos damos conta, é perfectamente factible, verdad? E falta un documento, se dá para adiante un expediente, pero, home, eso sería comprensible nun concello no que tivésemos un volumen desorbitado de licencias. Non é o caso, non hai ninguna licencia. Por lo tanto, aquelas poucas que veñen, que non se miren correctamente, non se miren completamente, francamente, é que non o entendemos, non? En fin, eu quero decir que este asunto nos preocupa, moito nos tememos que isto ainda vai continuar, eu sospeito que isto ainda vai a vir a pleno, ainda máis, vai haber máis problemas, sospeitamos tamén, sería lógico e comprensible que os veciños afectados reclamasen, porque claro,
Estamos falando dunha licencia do ano 2009, dunha rehabilitación que, ademais, sigue unha rehabilitación que, como vostedes saben, sigue un camiño a través da Louga, unha vivenda antigua, rehabilitación, etc., que, bueno, é un camiño máis engorroso, pero que é absolutamente legal e factible, non? É dicir, que non debería ter máis problema que as trabas burocráticas que derivan da elaboración do propio expediente. Pois non, hai unha licencia que non debería ter grandes problemas e resulta que andamos nestas. En fin, nós ímonos abster en este punto, xa lle digo, non queremos facer leña deste asunto, pero por favor, poñese as pilas, poñese as pilas, porque isto, dende logo, non pode ser. E, dende logo, non hai trazas de que esta cuestión vaya a resolverse nin a curto nin a medio prazo. E non vou insistir nada máis, deixémolo aí. Póñase vostedes as pilas e póñase a traballar. Sean eficaces, como vostede dixo, moi ben, ademais, na súa toma de posesión. Esa eficacia non se ve por ningures, por lo menos neste ano e medio que levamos de mandato. Moitas gracias. Gracias. Quería contestar sobre todo, señor Gómez. Se deu unha licencia sin o preceptivo permiso de patrimonio. Ese é o problema que ten esta licencia. Se deu unha licencia sin o permiso de patrimonio. É o patrimonio quen nos dice que non vale. Isto é o que pasa. Nos, dende logo, para nada queremos traer isto aquí. A min me dá pena traer isto aquí. Isto non é facer nada. Estamos mirando para atrás. Para nada me gusta a min traer isto aquí. E me parece que é eso que teníamos que facer. Estou totalmente de acordo con vostedes. Claro que non queremos traer isto, pero que non nos queda máis remedio. Porque se deu unha licencia sin o permiso de patrimonio. Eu sí que penso que aquí non hai unha responsabilidade clara, a pesar de que vostede me dice que deberíamos, que podería haber un punto para leválo á Fiscalía. Eu creo que aquí foi un despiste, pero o despiste, desgraciadamente, temos que pagalo. É dicir, afectado, efectivamente, é o veciño, esta veciña, pero non nos queda máis remedio que arransalo así, é que non vemos outra maneira de arransalo. Nos obliga patrimonio, non é que nos queiramos. Para que vamos a traer isto aquí? Que máis nos dá? O mellor é que funcione todo como está. É unha rehabilitación, ten un cauce, non hai ningún problema. E, de feito, non había ningún problema para darlle a licencia, salvo enviar o proxecto de execución a patrimonio, que foi o que non se fixo. Se deu a licencia sen enviálo. Eso foi o que se fixo. E agora temos que arrasarnos. Pero non é o que nos gusta traer aquí, para nada. Diga, señor Gómez. Vamos a ver. Se dá licencia sin o informe da Consellería de Medio Ambiente, non? Vamos a ver. O anteproxecto piden reformas, bueno, como fun antes, non vou a repetirlo outra vez, de documentación. Ao final, se lle manda todo o que pide, e dicen que está perfecto. Simplemente queren o proxecto visado. Cando se dá a licencia, faise unha advertencia no 15º punto. O sea, antes de dar comienzo a las obras, habrá que presentar proyecto de ejecución de la misma debidamente visado, visado con arquitecto técnico. A persoa solicitante da licencia trae o seu proxecto técnico, como relatei antes, con toda a documentación, tal, o presenta no Concello, o Concello non o envía a Consellería de Medio Ambiente. O verán que non o enviaba, en eso foron bastante tal, solicitan outra vez e danlle 15 días para que manden outra vez. Tampouco se mandou outra vez. Eso se hubiera solucionado e tal, estaba solucionado. Aí alguén tendrá responsabilidades. Aí é onde hai responsabilidades de ineficacia ou de non sei de que. Pero, eso. Ese é o gran problema. Se non estaríamos aquí ni falando dese tema. Esta señora estaría ca súa obra finalizada, con todo, co seu proxecto e coa súa licencia. E punto. Ese é o fallo que hubo. Ningún máis. Nada máis. Non é así exactamente, señor Gómez. O que dice patrimonio é que está de acordo ca solución que se dá, pero que para aprobar, para dar o permiso, é necesario enviarlle o proxecto de execución. E iso foi o que non se fixo. E se deu a licencia. E iso lea vostede o papel, o informe de patrimonio, que o dice ben clariño. Iso que dice o informe. Iso foi o que non se fixo. Xa sabemos que a ver, isto
parece que estemos aquí discutindo de 17 persoas ou 16 por un tema destos que parece unha cousa de pecata minuta. Pero non se fixo, se deu a licencia sin envialo. Eso foi o que non se fixo. Que se pode enviar despois o que vostede queira, pero xa se dera a licencia. Ese foi o erro. Un erro ben sencilliño. Pero vamos a erro ver, fin acabou. pero vamos a ver, queda claro que non se enviou a documentación que presentou a solicitante de licencia. Non se enviou a Consellería solicitou outra vez e non se enviou outra vez. Antes da licencia, que o dicen aí, o dice o informe de patrimonio, dice envíenos vostede, porque claro, o que te están dicindo o patrimonio é moi ben, xa nos dicen que esta é a solución, vale? Ahora, tráiganos o proxecto constructivo final, en ese momento comprobaremos que efectivamente coincide a solución técnica que vostedes dicen que nos vale que o proxecto se poderá conceder a licencia. Eso está claro. Dice ao final o informe de patrimonio 3 de abril de 2011: aceptase a apertura dos novos ocos da edificación principal reflectidos nas propostas. Sí, porque Mellor, leolle antes. Acordo. Unha vez examinadas as propostas presentadas, considerase que non habería inconveniente en manter o corpo engadido no alzado principal coas pendentes da coberta existentes e dimensionando os ocos do mesmo seguindo a modulación das ventás da planta alta de edificación. De manterse a escalera exterior, esta conservará o peto e non se realizarán barandas metálicas de barrotes. Acéptase a apertura dos novos ocos da edificación principal reflectidos nas propostas. Para a súa autorización, deberase presentar proxecto técnico no que se recollan as citadas modificacións. Pontevedra, 4 de abril de 2011. E que se fixo despois? Se deu a licencia. Efectivamente, a ver, é unha cousa, non sei, non parece unha cousa grave, pero foi o que se fixo. E nunca se lle enviou eso, claro. E chegou un día e nos chaman. Oia, que vostedes non teñen autorización. Que están facendo? Claro que non é gusto noso, de logo meu non é gusto traer aquí isto. Non sirve para nada, estamos aquí pensando para nada, efectivamente. Simplemente para molestar a unha veciña, efectivamente é así. É triste decirlo, é unha realidade. Perdón por dicir en que fecha foi iso. En que data? 4 de abril de 2011. Sí. Pero o 26 de outubro do 2011 volven ya, de abril deste ano do 2012, me dice. 11. O 26 de outubro de 2011 a Consellería volve a requerir, a solicitar para que lle manden a documentación que faltaba. E non se lle mandou outra E vez. se dá a licencia o 5 de maio de 2011. Sí. Pero bueno, O 5 de maio se dá a licencia. 4 de abril de 2011, 5 de maio se dá a licencia. E claro, no 2011, en outubro, é cando nos chaman. E nos dicen, vostedes deron unha licencia, pero tiñan que pedirnos permiso antes, mandarnos o proxecto técnico para que nosotros vos déramos a autorización. Entonces, claro, nos reclaman isto, porque nos chaman e nos lo dicen de palabra. E lle decimos, sí, pero ahora para arrasar isto, teredes que mandaros un escrito, teredes que decirnos algo, porque senón vostede me diría, e para que traen isto aquí? Non ten ningún papel, haberlo deixado como estaba. sí, pero nesa fecha, en outubro, cando piden outra vez, se lle manda sobre a solución do tema. Pero mira unha cousa, como dicía o señor Araújo, isto é unha cousa que vai levar moita volta, isto non vai a quedar aquí. O tempo dai quitar razóns. Vamos a deixar pasar o tempo. Seguiremos falando deste tema, porque isto é un tema, eu creo que largo, pero Vamos a ver. Eu miraremos. Seguiremos falando do tema, seguramente con outras sesións, non sei en canto tempo, pero... Mire, que costaba enviarlle a patrimonio o proxecto técnico? E se o solicitan, porque non lle envían? O 4 de abril, que lle costaba enviarlo? Por que non se enviou? Que quere que te diga eu? Vamos a ver que vou a repasar yo outra vez. Vamos a ver, hubo un erro. Hubo un erro. Xa está, intentemos arransalo. Plato de gusto para min non é. Non sei se vai para algún dos que estamos aquí. Dende logo para min non. Hubo un erro, intentemos arransalo. E van fastidiado é decirlo a esta señora. Para min é moi fastidiado. Si alguén sabe como se pode arrasar isto de outro xeito, que non lo diga. Vamos a ver, vimos 4
4 de abril porque nos enviou. Vamos a ver. Isto, A logo vamos a falar máis do urbanismo. A interesada presenta. Correr, atallar, non sei se será tan bo como parece. Pan para hoxe. Isto fame. Iso igual non é bo, pero para estar parados tampouco vamos a ningún lado. Para estar parados. Vamos a ver, esa documentación non a podía enviar o 4 de abril porque a interesada presentou o 5 de setembro de 2011 por registro, dúas copias do proxecto asinada. Pero haberá que pedir ya. Pero a presentou e despois a solicita a Consellería de Medio Ambiente e non se envía. Porque eso mismo lle envían ao Concello e lle envían a Patrimonio ou a interesada. Pero vamos a vostede lle chega, vostede está aí. Certo? Sí, sí. Está aí, ele aí. Hai que enviar o proxecto. Pois está quieto. Envía o proxecto. E cando lle veña a aceptación do mesmo, dá a licencia. E mientras tanto, que fará? Eu estaría quieto. Eso que nos van a recriminar hoxe, que estamos quietos. Hai un erro. Hai que asumir o erro. Eu creo que é mellor decir, pois sí, efectivamente hai un erro. Fastidiamos. Pois intentamos arranxalo da mellor maneira posible. É que é triste, xa o sei, pero denme unha solución. Aquí solución non hai ninguna. No, agora está complicado. Hai unha solución non hai ninguna. Esta é a solución. Fomos a falar con Patrimonio. Demos unha solución. Esta solución. Eu prefería non ter que facer isto. Claro que... Vamos a ver. Se cree vostede que estou desesando a esta señora andarlle con esta carallada. Que increíble. Pero, se non se dera licencia, ahora non estábamos con este problema. Ou si se enviara antes da licencia o proxecto técnico. Que era o que había que facer. O dice ben clariño. Cometeuse un erro. Hai que asumilo. Eu asumo a miña parte. Agora estou aquí, intentarei arranxalo da mellor xeito que entendo que se debe facer. Claro, asesorado cos técnicos e os jurídicos. Non vou inventar. Que dá a sensación de que vostede pensa que nós, que eu en concreto, que isto que o facemos con gusto. Todo o contrario, todo o contrario. Pero, se hai un erro, haberá que arranxalo. Se vostede me dice, eso se arranxa deste outro xeito por as leis que vostede determine ou que me diga, pois eu non os variante. Pode falar. Claro que pode falar, estamos aquí falando. Vamos a ver, me dice usted que se non se hubiera dado a licencia non había este problema. Claro que non había, non estaríamos aquí falando, non existía nada. Pero, igual se deu a licencia antes, pero si cando a interesada trae documentación se manda a Consellería de Medio Ambiente, se hubiera zanjado o tema. O sea, non había ningún problema. Si cando en outras datas a solicitou outra vez e deu 15 días para presentarla, se lle presentara, tamén se hubiera solucionado o problema. Ahora, neste momento, ahora non, ahora único que toque isto. Agora, pero alguén cometeu tamén un erro. Alguén pudo cometer un erro, o mellor, de haber dado a licencia antes de vir un informe da Consellería e antes de presentar a documentación e que a informe da Consellería mandara. Pero cando chegou a documentación, se se manda a documentación á Consellería, se hubiera solucionado. E a Consellería despois ainda volve outra vez a reclamala e dá 15 días e tampouco se presentou. A punto. E bueno, eu xa non vou debatir máis no tema porque é un tema que creo que terá para tiempo. Isto xa leva creo que desde 2009. Me dá que isto que vai para algo. Nada máis. Gracias, señor Gómez. Señor Araujo. Gracias, alcalde. Vamos a ver, eu creo que se me entendeu mal antes cando expliquei o das responsabilidades. E vou a dar unha solución. Usted pediu unha solución e eu vou a dar. A solución é a Fiscalía. Esa é a solución. Hai que exigir responsabilidades políticas a quen deu a licencia. Porque vostede sabe que estas licencias houve un tempo que se daban con informes externos, apartando aos técnicos municipais do seu labor de informar, verdad? Eso era como se daban as licencias nesta altura, E entón, claro, pasa isto, evidentemente. Ese é o tema. Entón, por eso lle digo eu, responsabilidades a Fiscalía, falta ese puntiño aí, non? Porque eu estou convencido que se estas licencias naquela altura se dera cos informes dos técnicos municipais, secretaria, técnica de urbanismo, etcétera, etcétera, que foron apartadas por decreto, verdad, das súas funcións, se eso se houvese feito cos técnicos municipais, probablemente, agora estaríamos
Quero dicir, non habería este problema. Esa é a cuestión. Entón, eu no que lle insisto en eso. Solución, responsabilidades. Donde? Na Fiscalía. Eu creo que as hai. E ademais, digolle máis, para que eso non volva a ocurrir. Porque aquí durante uns anos, a deriva urbanística deste Concello, bueno, en fin, podemos escribir unha enciclopedia, verdad? E iso tamén ten responsables políticos, e responsabilidades políticas, as cuales o seu partido, por certo, non é allea. Porque aquí todo o mundo se aproveitou do urbanismo para chegar aos sitios. Pero o traballo non se fixo. E os que o intentamos facer, se nos deu estopa. Mellor dito, se nos botou fora. Ese é o problema. E claro, agora, pois, daquelas chuvias, verdad, veñen estes lodos, non? Ese é o problema. E non estou aproveitándome da situación. Esta é a realidade. E sospeito que, como este caso, eran moitos máis. Que cando empecen a dar licencias, mirarémonos. Haberá que revisar todo eso. E vai levar vostede moitas sorpresas. En fin, remato. Solución fiscal. Gracias, pero eso non soluciona o tema da licencia desta señora. A licencia deixa resolver con esta fórmula porque non hai outra. Xa sabemos. Pois xa está. Xa sabemos, claro que sí. Pero non hai que evitar que se volvan a cometer erros. Os políticos non podemos irnos de rositas, verdad? Despois de meter a pata e o cidadán que se aguante. Non, señor? Eso non pode ser así. Gracias, señor Ferreira. Gracias. Bueno, eu tiña dúas posibles solucións que decirlle ao respecto do que estamos tratando. Unha xa o compañero Araúxo acaba de decila, que dirimir responsabilidades, que é unha solución, porque canto menos é unha solución para outras actuacións de que os políticos teñan ao menos medo ou sexan máis responsables das súas actuacións. Bueno, vale, pois sí, me incluyo tamén, pero que non é sí. inocente hasta que se demostre o contrario. Vale, isto podía contestar ya eso, pero non quería enredar. Mire, esa é unha das solucións, non? Como alcalde, dirimir responsabilidades e tal a través da Fiscalía de quen sexa. Outra, eu creo que se pudo buscar unha solución a este tema, que era mediante a posibilidade de, en vez de anular a licencia, retrotraer as actuacións da mesma hasta o momento do erro, que iso chamase anulabilidade. O mesmo que pasou que Tapería Seixos. Era unha solución que se pudo sopesar, se pudo baraxar, evitaría unha serie de gastos económicos e unha serie de trastornos e adiantaríamos moito. Pero, bueno, optouse por a nulidade de pleno dereito e non por a outra vía, que era, por lo menos, un problema 50%. Eu creo que se pudo facer, e se o Consello Consultivo se lle mandara que dictaminara sobre a anulabilidade da licencia en vez da nulidade de pleno dereito da licencia, a mellor estaríamos falando de outro tema. Pero non foi así. Pero mire, só unha vez esta aclaración ou posible solución para mellor casos posteriores, que quede eso. Teño que correxilo, e me vai a perdonar, en dous temas que non coincido con vostede. Recalca que isto se trata dun erro. Eu creo que isto non é un erro. Isto é unha ilegalidade. Isto é que se deu unha licencia sin que puderan dala. E se non estaríamos falando de nulidade. Por lo tanto, erro non, ilegalidade, que habría que responder. Eso unha. Segundo, vostede antes non o dixo verbalmente, pero sí se lle notaba da cara. Vou a ver se coincido. Isto se deu porque as eleccións eran en maio. Por iso se deu isto en abril. Ni máis ni menos. E ese é o triste de que estemos nos aquí tumbando unha licencia porque outros, aproveitando as circunstancias conjunturales e políticas, quixeron aprobar a maquinaria urbanística dando licencias para atallar, como vostede decía, porque o 21 había eleccións, o 22, xa non me lembro, de maio. E agora pasa isto. Eso era para convencer familias da actividade política e do bo e do ben que o estaban facendo por aquel momento un goberno tripartito de fenómenos. Eso é a pura realidade, e quero dicilo aquí, e estou seguro que vamos a ter moitos problemas. Sobre urbanismo falaremos largo e tendido porque vostedes tampouco están facendo, baixo o meu punto de vista, todo ben que deberían. Pero ben é certo que tamén
manda, obvio a palabra, vir aquí agora a falar de todo isto cando ben sabemos o que pasou en gobernos anteriores. E as cousas hai que chamarlle por o seu nome. O culpable disto son as eleccións municipais de maio de 2011, entre outras cousas. Gracias. Gracias, señor Ferreira. Ben, a min o tema da Fiscalía evidentemente non lle soluciona o problema a esta licencia, a esta señora. Sí, perdón. Se me foi o santo, perdón. En conto que vostede decía, bueno, o Consello Consultivo dice que está ben feito o que se está facendo, igual que en outras nos dixo que non, porque así foi, en esta dice que sí. Por tanto, entendo que estamos facendo o que hai que facer. Se o Consello Consultivo podería haber dito decir o que vostede dice, que en vez de ser nula, que fora anulable. Bueno, pero non o dice. Dice que está ben. Que temos que entender. Estamos facendo o que hai que facer. Bueno, imos votar. Votos a prol desta resolución deste procedimento. Votos a prol. Votos en contra. Abstencións. Punto 2. Fiscalización e control órganos de goberno. 2A. Dar conta das resolucións da alcaldía dende a sesión ordinaria de data 13 de setembro de 2012, dende o número 1078-12 de data 23 de agosto de 2012 ata o número 1225 de 12 do 27 de setembro de 2012. 2B. Mocións. Señor Araujo, ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Ben, pois para non perder o fío no debate que vamos, e como xa se dixo por aquí que teremos que seguir falando moito máis de urbanismo, a nos gustaríanos falar moito máis de urbanismo, pero gustaríanos falar de urbanismo de verdade, de como planificar, de como ordenar o noso concello, de como en positivo, efectivamente, de como facer que as cousas funcionen, non? Sempre fixemos, ademais, e podíamos facer historia, pero non me agora conto. En fin, ben, o conto é que vostedes levan máis menos ano e medio de mandato. Como dicía antes, aquí todo o mundo se aproveitou, menos algúns, non? Que caemos de pardillos, probablemente, do urbanismo para chegar ao poder. Promesas de todo tipo, pero a realidade é que a día de hoxe o urbanismo de Gondomar sigue exactamente igual que no ano 2005, cando o Tribunal Supremo ordena cando anula definitivamente o Plan Xeral do 97, que era un plan xeral con moitos defectos, evidentemente, pero que durante os anos de vixencia funcionou. E ás veces as cousas, pois, quen lle dá validez precisamente é aquilo que a práctica. Eso que lle dá validez ás cousas. Ben, cousas da política, desgraciadamente. O conto é que pasou o tempo, vostede chegou á alcaldía, tamén con promesas moi claras respecto do urbanismo, e a día de hoxe, pois, estámoslo vendo, é dicir, aquí veñen expedientes para ser anuladas as licencias non se dan. Despois veu a famosa panacea, que sei que irá ser o tema da delimitación de núcleos do abeiro das normas subsidiarias e complementarias dos anos 90-91, pero polo que se ve tampouco iso está dando resultado. Que non saibamos, non está dando ningún resultado. A maiores deso hai prácticas que a nós, esas xa nos preocupan máis, non? E son aquelas que son as prácticas de ti vai facendo. As prácticas do ti vai facendo
siguen aí funcionando. E cando non é que vai facendo, hai xente que pide licencias, bueno, pois presenta papéis. E se lle di eso, a sabiendas de que esos papéis non sirven absolutamente para nada. Por non falar de tramitacións, estou falando dos políticos do goberno, non estou falando dos funcionarios, que se me entenda ben. A maiores disto, hai trámites urbanísticos moi simples, pero que lle crea presuicios a moitos cidadáns, certificacións urbanísticas, cédulas urbanísticas, etc., que son trámites que en condicións normais duran 2-3 días, pois algúns, vamos, levan 5 meses pedidos e non se deron, aínda. É dicir, que, bueno, o plan xeral, o conselleiro ven en turné electoral a Gondomar, verdad? E di que inminentemente teremos plan xeral, pero 15 días antes ou un mes antes, verdad, firma un documento oficial marcando un cronograma que hasta 2016 nada de nada. Bueno, en que quedamos? É inminente ou non é inminente, ou que entende este señor por inminente? Claro, que a mellor estamos falando de mundos paralelos, verdad, e de maneiras de medir o tempo diferentes. É posible tamén. Despois, claro, o plan xeral, pois, a día de hoxe non sabemos nada, máis que o que a veces contan na prensa, e supoño que non sabemos nada porque non hai nada que saber, porque non hai nada que enseñar, ou non hai nada que informar, máis ben. Eu non quero que me mostren nada, eu quero que me informen, e sobre todo quero que me informen, ou queremos que nos informen, cando realmente haxa algo interesante que informar, e cando poidamos participar nese traballo que debe ser un traballo colectivo, non só dos políticos, senón tamén da xente, dos veciños, dos colectivos vecinales de todo tipo. Ben, a inseguridade xurídica, polo que acabamos de ver, sigue instalada no Concello, verdad, como nos mellores tempos, e os cidadáns empezan a preguntarse, eu tamén me pregunto, que aquí temos un goberno con un goberno municipal de 9 membros, dos cuales 6 teñen dedicación exclusiva, vamos a chamar dedicación exclusiva e deixarnos de cagalladas, verdad? Incluído o concelleiro do ramo de urbanismo, e claro, nos preguntamos para que queremos esos concelleiros liberados, verdad? Para que? Onde está a xestión? Onde están os feitos? Non hai nada, señor alcalde, non hai absolutamente nada. E iso estamos vendo nun tempo de vacas flacas, onde a economía do Concello, vostedes saberá o mellor camín, non está para botar foguetes en absoluto, verdad? Pero aquí cobramos, ou se cobran, eso sí, nos rebaixan as asistencias a pleno, que me parece moi ben, ainda que algúns facemos o noso traballo, outros non, pero nós facemos o noso traballo, e iso implica tempo, cartos, etc. Pero, insisto, nos parece ben que se rebaixe eso. A política non se pode vir a resolver o problema pecuniario de cada un de nós. Por lo tanto, eso que nos preguntamos dende os concelleiros nacionalistas desta corporación, pero que ademais se pregunta moita xente en Gondomar, toda a ciudadanía empeza a preguntar estas cousas. Tampouco vale, porque vostedes están quietos porque evidentemente non hai presión social sobre o tema urbanístico, pero eso obedece a unha conxuntura económica que non ten nada que ver co urbanismo. Non hai cartos, non hai créditos, non se pode edificar. Pero si se poderían edificar pequenas cousas, reformas, vivendo unifamiliar, por explicarnos, para eso sí quedaría, e eso tamén xera tamén un pequeno movimento de economía local. Bueno, nin eso se atende, non? Por lo tanto, falolle con coñecemento de causa, porque cando estuve no seu sitio, pois tiven durante 2 anos unha manifestación diaria diante do Concello pidendo licencias xa. Despois veo o tempo das licencias xa, e as consecuencias das licencias xa acabamos de ver agora, e outro día. Quero decir
Quero decir, e aí coincido con vostede, que en urbanismo os atallos non valen. Pero unha cousa son os atallos, ou correr demais, e outra cousa é botarse a dormir. Son cousas distintas. Os atallos son moi malos, pero botarse a dormir tamén. Por lo tanto, nos entendemos que xa é momento para que vostedes expliquen no pleno da corporación, os concelleiros, que somos os representantes do povo, pero tamén a cidadanía en xeral que asiste aos plenos, que nos informen como está a situación urbanística de Gondomar. Todo. Plan xeral, licencias dadas, cantas se van dar, as que non se dan, por qué, etcétera, etcétera, etcétera. Todo o que é relativo ao urbanismo deste concello. E por iso pedimos, solicitamos nesta moción a comparecencia do señor concelleiro de urbanismo, para que nos lo explique. Porque tamén lle queremos oír a voz, non estar no seu despacho metido, cando está, e urbanismo de Gondomar nin se sabe. Nin se sabe. Por lo tanto, entendemos que unha necesidade importante que a cidadanía demanda, e nos tamén, e por todo isto pedimos, insisto, a comparecencia en pleno do concelleiro de urbanismo deste goberno. Nada máis. Moitas gracias. Algún comentario? Señor Gómez, señor Ferreira, non queren falar? Non temos inconveniente ningún, entendo eu, en que se presenta aquí o concelleiro de urbanismo e explique a situación. De todos os xeitos, vostede dice que seguimos con seguridade xurídica. Para nada. Non seguimos con seguridade xurídica. Precisamente, o punto anterior é unha mostra deso, precisamente. De non seguir con seguridade xurídica. Vostede decía, e o dixo aquí, no seu momento, que non iba a hacer nin demagogia, nin política o tema do urbanismo. Pois non a faga. Vostede estaba nunha comisión para explicar como vai o plan xeral e como vai o resto o tema das licencias e decidiu marchar. E podería estar informado puntualmente de todo. E podería participar. Ainda así, vamos a intentar que participe e lle daremos o plan unha vez que nos veña. Para eso se informará o concelleiro de urbanismo. Pero vostedes decidiron marchar. Vostedes saberán por qué. E xa o explicarán. Pero vostedes foron os que marcharon. É dicir, ahora nos dice que non saben, pero podían saber. Podían saber todo. E decir que o urbanismo está igual que no 2005 non está igual que no 2005. Eu digo máis, desde que se anulou o plan nunca estuvo como agora. Porque desde que se anulou o plan, vostedes non recolleron e puseron en vigor outra vez as normas anteriores ao plan. Non o fixeron. O fixeron os seguintes, sin os preceptivos informes dos técnicos municipais. Logo, claro, salían logo pasaban estas cousas. Vostede tiña razón aí, desas choivas recolleremos estes lodos. E nós, polo menos, eso o fixemos. Pusemos en vigor a normativa anterior, o plan. Claro que non dá para moito, pero algo temos. Algo temos. Ahora, o encaixe para que se podan dar licencias, que se estamos en elo, bueno, é un encaixe técnico, pero de recursos humanos, máis ben. Xa yo explicará o conselleiro, porque senón case facemos aquí a comparecencia, o conselleiro de urbanismo. Pero esa situación, é dicir, non estamos na mesma situación que en aqueles tempos. Para nada. Para nada. E vostede o sabe ben. En canto ao cronograma da Xunta de Galicia, o cronograma, os tempos, son para subvención. Son para subvención. Léase ben o papel. Son para subvención. Non confunda. Volvo ao punto de antes. Non vamos a hacer demagogia co tema do urbanismo. Pois non me faga. E non diga que o cronograma é o cronograma do plan xeral. Non é certo. É o cronograma da subvención. A subvención que veña cando veña. E non sigamos co plan como vayamos. Eso non é axudar. E eso enganar a xente un pouco. Eso facer demagogia co urbanismo. Nos quereríamos que non se fixera eso. Nos estamos tentando leválo escrupulosamente. E lle pedimos que nos botara unha man. E vostede decidiu marchar. Esa é a realidade. Algún comentario máis, señor Ferreira?
Mire, alcalde, non tiña pensado intervir, pero é imposible aguantar calado despois de oír falar. É imposible. Porque ven dicindo aquí vostede que abandonamos a Comisión de Urbanismo, unha comisión que pedimos nós e que vostede montou un paripé en vez de montar unha comisión. E me explico, cando falo de paripé. En esa comisión vostede comprometeuse, aquí va a estar o equipo redactor, os técnicos municipais, e que iba a pola cartografía, a planimetría e documentación necesaria para falar de urbanismo. E tuvemos dúas comisións, e non lle miramos o pelo o equipo redactor, ni miramos planos ni nada. Solo unha vez compareceu o arquitecto municipal. E eu dixenlle a vostede e o avisei que esa comisión tiña que estar composta por os técnicos do Concello e por o equipo redactor para falar de urbanismo, non para perder o tempo. E advertímolo por activo e por pasivo, verbal e de maneira escrita por Rexistro Xeral. E vostede non fixo caso a nada, porque non lle interesaba falar de urbanismo, como non lle interesa falar de urbanismo hoxe, nin lle vai interesar a falar de urbanismo mañán, porque vostede planea sobre o urbanismo, pero non fala, non redunda sobre o urbanismo, e cando queira falamos do urbanismo. Mire, voulle por un exemplo, a preocupación que ten... Da próxima comisión. Mire que problema ten este goberno, e canto lle preocupa o urbanismo, que estamos falando de un tema tan serio como o que tratamos aquí de quitar licencias, e hai algún corporativo que se dedica a pintar margaritas, mentre eu estou falando e mentre vostede fala. Eso é o que lle importa o urbanismo a xente. Pero voulle decir máis. Logo teño unha moción para falar do urbanismo, e vou entrar ademais en esos datos e das verbas que vostede utiliza da prensa, que son súas e do seu concellal, e veremos as incongruencias que vostedes, día sí e día tamén, dicen sobre o tema do urbanismo. Verémoslo máis adiante, da moción que vou expor. E cando queira, falamos de urbanismo. Vale? Pero que non pode ser, e voulle por un exemplo, que teñamos un departamento de urbanismo ca cantidad de persoal que hai ali, moito ou pouco, pero hai. Dígolle cantos hai. Logo verá para que lle digo cantos hai e que é o que lle estou pedindo. E que haya un concellal con dedicación permanente ali, e que vaya un veciño e que pida un certificado sobre si un camiño público é público ou privado, que só hai que ir ao inventario de bienes, e que o haya pedido hai 6 meses e que non se lle conteste. Vale? E iso son 2 horas de chollo como moito, por non decir media. Mirar a cartografía, mirar se está inventariado como público ou privado, entrar do ordenador, cambiarlle o nombre e o DNI e asinalo. E vostede, e demostro cando queira, ten certificacións pendientes desde hai 8 meses. Xente que quere vender a súa finca ou que quere edificar e quere saber se o camiño que lle pasa por ali é público ou privado. Algo tan sencillo como eso. Algo tan sencillo como eso. E xa non lle falo de outros casos que eu podía falarlle, e o concellal sabe de sobra, porque estou todos os días ali, de licencias que se presentaron hai ano e medio, e por decirlle que non sabe onde está o expediente. Non cando se vai a dar, non sabe onde está o expediente. Xente que comprou unha finca a tenor da revisión das normas, pensando que iba a ter licencia, porque lle dixeron que sí, e agora resulta que ano e medio despois non se sabe nada nin do proxecto nin cando se lle vai a dar. Por lo tanto, eu non iba a intervir de momento, iba a deixalo para o final, para a miña moción, pero non veña a decir vostede que abandonamos unha comisión de urbanismo e que se non estamos enterados é porque non sabemos. Vostede nunca montou ninguna comisión de urbanismo. O que montou foi un paripé sobre urbanismo. Ni máis ni menos. Non é certo que marchou dela. Eu marchei... Non é certo que marchou dela. Repítolle. Respóndame. É certo que marchou dela? Non me levo o seu terreno, que isto non é Kramer contra Kramer. Mire, voulle dicir unha cousa. Vostede constituiu unha comisión con uns criterios pivotada sobre uns principios que era que tiña que estar o equipo redactor e os técnicos do Concello para dar explicacións sobre o urbanismo en Gondomar. E vostede non nos truxo nunca. Dígame vostede agora... Vostede marchou dela, como se... Marchei porque vostede non cumpriu... Cando viñeron non estaba. Marchei porque vostede non cumple ca palabra. Porque se vostede di que a comisión de urbanismo vai a estar composta por A, B e C e non
esta vez eu non lle quedo a mirar para a boca a usted a perder o tiempo ali, entende? Porque teño máis que facer. Entonces diga que a comisión vai a estar composta por o que sexa e eu verei se isto ou non. Dígame agora vostede, contésteme, en algún momento me presentou o equipo redactor? A que é certo que marchou ela? Bravo! A que é certo? Si, marchei dela, volvería a marchar porque usted incumple e minte constantemente sobre a composición desa comisión. E contésteme vostede, esa comisión foi constituída tal e como acordamos? Sí. Sí? Sí. Estuvo o equipo redactor? Sí. O que non estivo foi vostede. Vostede minte. Das primeiras minte. Así de claro. Ten un modo especial. Quere dicir algo? Sí, claro, como non vou decir, é a miña moción, ademais. Vamos a ver, señor alcalde, eu non fago demagoxia, porque todo o que digo podo demostrarlo e ademais documentalmente, incluso. Eu si marchei da comisión, nos marchamos da comisión, pero xa lle dixemos, porque nós non estamos dispostos a ser comparsas de ninguén e estar ali a facer un paripé, para que? Para nada. E, dende logo, tampouco temos moito tempo para perder. De acordo? Nós imos colaborar no urbanismo de Gondomar, imos participar no urbanismo de Gondomar. Ainda que vostede non queira, mira o que lle digo. Eu dixen todo o Non, contrario. xo sei, pero ainda que non quixera... Aquí dixen Claro, todo o claro, contrario. xo sei. Ose mesmo, Pero ainda que non quixera que nós participáramos no urbanismo de Gondomar, vamos a participar. Mire vostede se estamos interesados no urbanismo de Gondomar. Vamos a participar ainda que vostede non queira. E vamos a participar no momento en que consideremos que debemos participar. De acordo? E vamos a facer o noso traballo que nos toca como oposición, que somos, evidentemente. Vostede terá que presentarnos a nós a documentación. Nós non llevamos a entrar, se iso é o que pretendía, en se a raya de vir por aquí ou por alá. Non vamos a entrar niso, non entramos nunca. Vamos a falar de urbanismo, é dicir, de ordenación do territorio, que é o concepto correcto. De acordo? Porque tamén hai que empezar a falar correctamente das cousas. O urbanismo é unha parte da ordenación do territorio. Entón, pois xa falaremos deso cando toque, non hai problema. E nós non estamos dispostos a participar, se lle digo, en paripés. Por lo tanto, cando haxa algo serio do que falar, do que debatir, do que tal, pois xa falaremos, non hai ningún problema. Ainda que vostede non queira, mira o que lle digo. máis cousas, máis demagoxia. Que hai inseguridade xurídica neste Concello evidente, pero que acabamos de ver hoxe, anteriormente. Eu non sei se é vostede responsable político deso ou non, seguramente non, o seu partido sí. O seu partido sí, en todo caso. Dende logo, o ti vai facendo, créame, que sigue funcionando igual que sempre, que nos mellores tempos. Ti vai facendo. Dea vostede unha volta por Gondomar e xa ve o ti vai facendo. Porque ti vai facendo se mira, non se inventa. O ti vai facendo miras. Curiosamente, aqueles que non queren entrar no xogo de ti vai facendo, pasanlle cousas como que hai que revogarlle as licencias. Que pena. Mire, nos marchamos da comisión, como xa dixen, nos imos colaborar no que haxa que colaborar, porque só fixemos en tempos moito máis complicados e demos a cara, non nos preocupa. Eso non nos preocupa en absoluto. Non fixemos. O tempo deu-nos a razón, pero tamén nos tuxo custes políticos importantes. Non vai a pensar vostede. Vostede sabe que o urbanismo é un elemento políticamente moi queimante, pero hai que asumilo, e o goberno ten que asumilo, e logo os demais, cada un, actuaremos en consecuencia. Mire, as normas estas subsidiarias complementarias que vostedes puxeron en vigor e que anteriormente a vostedes outros intentaron poñelas en vigor, xa lle digo eu, non serven para nada, para moi pouco, si quere, que lo diga. Cantas licencias se deron o aveiro desas normas subsidiarias? Bueno, xa non lo explicará o concelleiro cando compareza, que eu saiba ninguna, porque esos núcleos están obsoletos, non valen para nada a maior parte deles. Só hai que ver como están pintados. Usted sabe perfectamente. Pero mire, este que lle fala, o primeiro que fixemos cando entramos no goberno foi dirixírmonos á Consellería do Ramo e á Dirección Xeral, e empezamos a delimitar os núcleos, señor alcalde, como era debido. Tenos no Concello, hai 9 delimitados, me parece, e trouxémonos a pleno, sabe?
e o seu partido votou en contra e votou nos abaixo. De acordo? Pero se iso se votase a favor en aquel momento, estaríamos dando licencias con garantías e con unhos núcleos actualizados ao século XXI e non ao ano 91, estaríamos dando licencias aquí agora con garantías dende hai, pois mire vostede, casi 4 anos. De acordo? Así que, eu non sei se vostede coñece eso, pero se non o coñece, eu digo eu, vaya vostede ao Concello, busque os expedientes e verá, ademais, digolle máis, é un traballo bastante ben feito, por certo, polos técnicos municipais, e tiñan todos os parabéns dos informes sectoriais que eran necesarios. Simplemente era aprobarlos no pleno, publicalos e mandarlos á Consellería. Ese trámite botouse abaixo aquí. Ben, eso fixémolo un goberno en minoría con unha oposición absolutamente botada ao monte, verdad? Pero fixémolo. E o traballo está aí que se pode ver. Riguroso. Moi riguroso. Ben, por lo tanto, tampouco lle vou admitir leccións de nada en este campo. Por lo tanto, mire, eu creo que desto haberá que falar. Vostedes teñen a sorte, porque claro, sempre das peores situacións, pois, hai cousas positivas, digámoslo así. Vostedes teñen a vantaxa, por dicirlo máis claramente, de que neste momento non hai unha presión urbanística tremenda, non hai nada, e estes momentos, cando non hai presión urbanística, son os mellores momentos, como vostedes saberá, para facer planeamento urbanístico. Eso é de libro tamén. Cando non hai presión urbanística é moi fácil planificar e ordenar o territorio, porque incluso é máis fácil de explicar. Eu non tuve esa ventaxa nin esa sorte, pero o seu partido, carai que ben aproveitou a situación, carai que ben aproveitou. Por lo tanto, aproveiten vostedes este tempo de non presión urbanística, onde se pode debatir e falar de urbanismo con tranquilidade, verdad? Onde afortunadamente tamén a mentalidade da xente foi cambiando nestes últimos anos e xa se ven as cousas de outra maneira, onde hai directivas europeas que xa manexan o urbanismo de outra maneira tamén e, polo tanto, pois hai que facelo de outra forma. Aproveiten todo eso e empecen a traballar. Que son un goberno con maioría absoluta e, como dixen ao principio, con 6 dedicacións exclusivas de 9 gobernantes. Xa me gustaría a mí, cando fui alcalde, ter esa disposición. Claro. Así calquera, Así calquera, menos vostedes. Claro. Ben, eu, en fin, do que se trata é que o señor concelleiro no próximo pleno nos lo explique todo moi clariño e a ver se nos tranquiliza, claro, ou polo menos nos dá alguna información de interese, non? Creo que nada máis, non me queda nada máis do tinteiro, pero bueno, xa falaremos na comparecencia, porque parece que van a aprobar que compareza, non? Entendín? É que parte do que dixo agora vostede eu estou totalmente de acordo. Bueno, pois entonces vai a ser todo moitísimo máis fácil, mellor para todos, se está de acordo. Espero que vostede aprendera daqueles tempos e agora axude a levar isto adiante. Pero que eu xa axudei... A ordenación de territorio. Pero que eu... Moi ben vostede dice. Eu, señor alcalde, que xa axudei en outros tempos cando non era necesaria a miña axuda. E tamén o señor Ferreira e o señor Gómez que, por suposto, non traeremos aquí nada sin que pase antes polas súas mans. Me parece ben. Debatilo. Me parece ben. Só intentamos unha vez, ou intentamos 2 veces, outra vez máis. Non intentaron nada. Sí. Non intentaron nada. E o intentaremos... Intentaron traernos un paripé e vendernos unha moto, non confunda. Non é certo. Bueno, imos votar a moción. Motos non nos venda, Non podemos estar aquí toda a noite debatindo isto e non estaría mal. Motos non nos venda. Non é certo así. Estaremos atentos. Bueno, veña. Imos a votar entonces. Votos a prol desta moción para a comparecencia do Pleno do Concelleiro de Urbanismo. Bueno, queda aprobada unánimemente. Señor Araújo. Xa que o goberno non lle dá contido ao pleno, pois, claro, bueno, tamén habería que falar diso, pero damos o nos, non se preocupe que as cousas van a vir ao pleno de calquera das maneiras. Ben, esta tamén ten que ver co ordenación do territorio de alguna maneira, que é
a construción de dúas, ou a posible ou fallida ou intento, non sei como chamalo, da construción de dúas mini depuradoras en Prado e Vilas. Teño que decirle que isto xa non é unha nova, isto xa non é a primeira vez que este ruse circula, e tamén non é a primeira vez que se alarma a poboación de Gondomar con estas historias. Deberían de ser vostedes un pouco máis prudentes a hora de anunciar certas cousas, non? Porque eu non sei se vostede sabe que ese tipo de depuradoras onde se pretenden colocar pois acaban botando o supostamente depurado, que non é tal, río abaixo, pero que río abaixo está a toma de auga de Gondomar. E iso, para moitos, é algo intocable. Intocable. E isto creou alarma na poboación de Gondomar. Vostede o mellor non se entera, porque está metido no seu despacho, o mellor os seus concelleiros tampouco se enteran, pero outros, que temos as antenas máis colocadas, pois si nos enteramos. Ben, vostede sabe perfectamente como a mí que estas mini depuradoras teñen un mantemento moi caro. Moi caro. Nos fixemos averiguacións e sin saber o tipo de depuradora que vai a ser, pero incluso mirando varios tipos de depuradoras pequenas, o consumo eléctrico e o mantemento é caro. É dicir, que isto estamos falando a mellor de entre 1.000 e 2.000 euros mes por depuradora. Claro, supoñendo que isto funcione correctamente, porque esa é a segunda parte e a parte máis problemática. Non funciona, casi nunca. Hai anos, o señor Louzán, que agora é xefe de filas seu na Diputación, vendeu, verdad, Urbi e Torbi, 17 depuradoras que instalaron pola provincia adiante, que a día de hoxe non funciona ninguna. E máis, é que deixaron de funcionar os 3 ou 4 meses. Unha delas está en Olla, que se pode ir a ver como monumento disparate, vertendo toda a porquería directamente ao mar xa, pero que ademais estas depuradoras, en xeral as depuradoras, non depuran o 100%. Vostede tamén o sabe, é dicir, como moito as de máis rentabilidade poden andar unha depuración dun 60, dun 70, dun 40%. Xa non digamos cando se avaría. Claro, pero logo a maiores ven o señor director xeral de Aguas de Galicia, o señor director de Aguas de Galicia, e no seu afán de vender cousas en pre-campaña electoral, di nos medios de comunicación que as dúas depuradoras van a ter un colector que non está conectado á rede xeral. Eso que dixo na prensa o director de Aguas de Galicia. É dicir, que se non está conectado á rede xeral do saneamento municipal, evidentemente, cando non funcione, nos está dicindo que a porquería vai toda directamente ao río. De acordo? Ben, nos entendemos, nesta moción, así o explicamos, que evidentemente Prado e Vilas teñen dereito, todo o dereito do mundo a ter o seu saneamento, só faltaría. Pero tamén sabemos que o único problema que pode ter Prado e Vilas para ter saneamento é un problema económico, que hai que levar moita tubería e facer moita obra. Non hai problemas técnicos insalvables. Non os hai. Pero claro, hai que gastar moitos cartos e moita tubería. Bueno, pois fágase. Mire, eu xa lle digo, co que van costar o mantemento desas depuradoras, probablemente un par de anos amortizan toda a depuradora e todo o saneamento. E con seguridade medioambiental e para esos vecinos. Por lo tanto, eu creo que esa é a explicación. Hai que gastar os cartos racionalmente e que sean útiles. E non andar despois, cada 2x3, a arranxar os bombeos, a arranxar as depuradoras, ou, cando non verten, pois, a agua vai para o río, e os que bebemos desa agua máis abaixo, que facemos? Con iso non se xoga, señor alcalde, teña vostede cuidado. Con iso non se xoga. Coas cousas de beber, xa non digo as cousas de comer, coas cousas de beber, a agua é un ben moi escaso, e desgraciadamente vai non a ser máis. Temos que cuidado. Temos que cuidado. Por lo tanto, déixense de experimentos. Ben, o que se pide na moción, e leo, a petición é que a Corporación Municipal insta ao Goberno Municipal para que rexeite a instalación destas dúas depuradoras e faga as xestións pertinentes en Aguas de Galicia para que Prado e Vilas poidan ter un saneamento correctamente
ha caído os tempos que corren. Eso que se pide na moción. Nada máis. Moitas gracias. Algún comentario? Señor Ferreira. Gracias. Eu quería redundar e aproveitar xa que esta moción hoxe ven aquí para a súa aprobación, tamén decirlle que a parte das mini depuradores que agora usted é un propulsor das mesmas, claro, evidentemente o señor Leuzán antes facía campos de fútbol de erva artificial, ese chupe acabouse, agora está de moda o tema das mini depuradoras e hai que irse metándoas por aí polos concellos. Pero mire, vou a decir, enlazando con esto das mini depuradoras, que vostede debía saber desto un montón, porque é enxeneiro, debería coñecer, pero parece que o coñece e non lle preocupa, ou non sei. Non ten nada que ver unha cousa ca outra, sei que me está dicindo eso, xa sei, nin pasaba por ali. Mire, tamén quería enlazar, hombre, porque mini depuradoras por un lado, é fosa sética do casco urbano de Gondomar, que teña en conta tamén eso, porque outro día anunciaban vostedes, como así o dixeron públicamente, que en vez de cambiar as tuberías do saneamiento como tiñan pensado facer, pois agora manteñen as mismas e para recoller as pluviales montan unha fosa sética aí do matadeiro, o cual é unha trampa a medias. Eu digo yo simplemente para que tome nota e aproveitando que estamos falando de saneamiento, pois eso tamén está aí. Non lle sona, evidentemente, pero eu digo, yo recordo yo, como tamén lle recordo aquilo daquel constructor en Vilaza que foi a enganchar a red de saneamiento e cando levantou a tapa da alcantarilla faltaban os tubos, que non había saneamiento, estaba só a tapa. Son desas cousas curiosas que van pasando en este concello. Simplemente isto era para abrir boca. Gracias. Gracias, señor Ferreira. Señor Gómez. A mí, como eu voto a prol deste punto, porque en todo tipo de lógica non. As depuradoras podía ser unha solución, é unha solución. Que pasa? Que as averías que solen ter e todo iso é un problema cando a agua despois vai ao río a tomar de Gondomar, que se bebe aquí, da agua que se bebe aquí en Gondomar máis abaixo. E, bueno, o costo, se votamos, non sei, son números que teñen que facer vostedes, pero o coste das dúas mini depuradoras, o mantemento e todo, eu penso que a larga é preferible facer as cousas ben e a larga saldrá máis barato de facer unha rede conectada Prado e Vilas cunha conexión un punto conectado á rede xeral de saneamento. Eu creo que é o máis lógico e o máis normal. O outro, eu penso que serían problemas para sempre. Por lo cal, vou votar a prol desta moción. Gracias, señor Gómez. Nos imos votar en contra. Sí, claro que sí. Vamos a ver. Por varios motivos. Eu considero un erro cando a política baixa ao nivel da técnica. A min non me parece adecuado. Pero, bueno, eso é unha cuestión filosófica. Vamos á parte máis práctica do tema. Veu hasta aquí, hasta Prado de Vilas, o director de Aguas de Galicia aquí en Pontevedra, a ver o sitio, a ver como hai que facer, que proxecto haberá que facer, que idea inicial hai que ter para desenrolar o saneamento de ambos os dúas barrios. Nada máis. Nada máis. De aí xa a facer toda esta historia que vostede nos fai, pois bueno, está moi ben, pero nada máis. De feito, traía un pouco unha idea de como sanear vilas, e nesa idea viña a leválo hasta baixo, hasta o colector de baixo. É dicir, o único que fixo foi vir hasta aquí, fomos con el a acompañalo para ver como hai vilas, si eso podría ir para baixo, si non, a solución tamén das mini depuradoras, é dicir, tamén, eso se falou, pero bueno, isto foi un falar, é dicir, para que ou sexan eles ou sexamos nós, busquemos un proxectista que nos faga un proxecto e evalúen eso que vostede dice, que non o dice mal, é dicir, bueno, a mellor por pouco máis diñeiro compensa traer toda a agua hasta baixo, bueno, pois que se traia, por suposto, é dicir, pero ainda estamos en esas. Se falou claro de mini depuradoras, porque pode ser unha solución técnica, pode ser outra solución traerlo hasta baixo, pode ser outra solución xuntar todo nun sitio, o de Prado levarlo hasta Vilas, subirlo hasta Vilas e todo para baixo. Que busquen a solución, a mellor solución, incluso diría máis, que busquen distintas opcións e que se evalúe, como vostede ben dice, o mantenimento que pode ter unha mini depuradora, un bombeo, o que sexa, contra o coste superior da obra, se fora o caso, e a amortización no tempo desa diferencia, se fora tal, evidentemente. Estamos aí.
De momento, que os saiba, estamos aí. Nada máis. Entón, claro, para que vamos a seguir a máis? É dicir, por eso, non sei, non miro decir Aguas de Galicia que sustitúa, non ten nada que sustituir. Que faga o proxecto adecuado. O mellor proxecto, incluso diría máis, un pouco con vostede, que mira distintas posibilidades para que se analice o coste e a solución técnica, que ambas se podan analizar. O coste e a solución técnica. Por eso hemos votar en contra. Bueno, se me permite... Por suposto. Vamos a ver, entón, este punto non o metí na moción, pero igual, ya se vostede por enterado, dígalle ao director de Aguas de Galicia que teña máis cuidado co que di e, sobre todo, que teña cuidado que estamos en campaña electoral, porque ninguén desmentiu esta cuestión. Ninguén desmentiu esta cuestión. De acordo? Este señor dixo públicamente nos medios de comunicación, saiu en varios recollido, 2 mini depuradoras en Prado de Vilas. E ademais dixo, e el colector non va enganchado a la red general. Literal. Bueno, a ver, eu teñome que fiar da palabra dun director xeral de Aguas de Galicia, como que non? Igual que se preocupou a xente de Gondomar, igual que a min que leu iso. Eu non traio aquí as cousas para molalo a vostedes ni a ninguén, teño máis que facer. Eu traio isto porque me preocupa incluso como usuario da auga municipal da traída, que, por certo, é moi boa a auga. Mira o que lle digo, é das mellores aguas que se bebe na traída municipal, o dicen os técnicos e as analíticas. Bueno, a veces demos cuidadiño con estas cousas, Entón, agora vostede non me cambie o discurso, verdad? E non me diga que a política e a técnica, cando a técnica vais a política. Mire, isto non é nin política nin técnica, isto é o sentido común. E o sentido común di que por gravedade caen as cousas, verdad? E de Prado a Vilas a Gondomar, para ese non hai gravedade. Bueno, para que metemos 2 depuradoras? Eso é o sentido común, señor alcalde. Non hai máis. E logo a maiores, a experiencia que nos di que as mini depuradoras non funcionan ninguna. E que acaban todas vertendo, pois como Dios lo dea. Entende? Ese é o problema que nos preocupa a nós. Por unha vez que as cousas se fan, logo quedan aí. Por eso esta moción, se quere vostede, non hai ningún problema por aprobala. É manifestarlle a Aguas de Galicia a preocupación desta corporación municipal por esas cousas. E dicir, mire, nós queremos que blinde vostede a toma de traída de agua de Gondomar. E deixese de mandangas. Pero bueno, vostede vai a votar que non, vostede fala de varias alternativas, que estudiarán as mellores, créame que marcho bastante preocupado deste pleno con ese asunto. Pero tamén lle digo, os que demos auga desa traída, que moita xente de Gondomar, dende logo, xa lle anuncio aquí, non vamos quedar quietos ante a mínima intención de colocar unha mini depuradora aguas arriba. Que o teña claro, que o teña moi clariño. Despois, que ninguén se leve a engaños. Agora, vostedes aproben o que queiran. E logo, evidentemente, eu xa sei tamén que isto dos negocios vai por barrios. Entón, unha vez tocan mini depuradoras, outras tocan campos de golf e outras tocan césped artificial dos campos de fútbol. E pasado mañán, pois tocará calquera outra cousa. Sí, señor alcalde, sí, que aquí non hai inocentes. Non digo por vostede, non digo por vostede. Quero pensar que non. Aquí inocentes non hai. Por lo tanto, pero bueno, a nós o que nos preocupa é a auga. Nós queremos beber agua en condicións e non queremos ter nin o máis mínimo temor de que esa auga poida ser estragada por unha mala xestión. E por iso traemos isto aquí. Entón, a vostede, vote o que queira. Moitas gracias. Votemos, pois. Votos a prol desta moción da construción. Bueno, non sei como chamala. Votos a prol. Votos en contra. Abstencións, non. Vale. Seguinte. Esta é unha moción que, como digo, é a mesma, pois eu non sei as veces que a teño traído aquí, pero, dende logo, hai bastantes veces, de logo máis de 3 ou 4 seguro. E neste mandato, por lo menos, unha ou dúas, non sei se en forma de moción ou en formas de pregunta, non? E ten que ver coa ponte románica de Mañufe.
Eu xa sei que probablemente para moita xente unha ponte románica do século XII con casi 1000 anos de antigüedade pois non teña moito valor ou non sea prioritario. Supoño que iso vai pois na cultura de cada un, no que se lle queren as cousas propias do país, no que se lle quere as cousas que deixaron os nosos devanceiros hai moitos centos de anos, e que en un país normal e civilizado, ou normalizado, perdón, civilizado supoño que estamos, pero normalizado non, nun país normalizado, esa ponte de Mañufe e outras que temos por aí figurarían en 50 kilómetros antes de Gondomar estaría anunciada para que viniesen a visitar. Eso que pasa por Europa adiante. Por certo, para mirar cousas de bastante menos interese que a ponte románica de Mañufe. Tamén di ben pouco dos gobernantes de Gondomar, de todos os que pasaron, pasamos e pasarán, esperemos que non, que a parroquia de Mañufe durante 1000 anos ninguén fora quen de facer unha ponte nova. Tamén eso di ben pouco en favor dos gobernantes. Pero ben, o que vai na moción. Bueno, vostede sabe que a ponte está en moi mal estado. Está en moi mal estado. Debe saberlo porque foi a mirada cando a outra vez. Bueno, ahora está peor, xa yo digo. Ven o inverno. Hai un pilar, unha pilastra que está esbarrullando, está medio caída xa toda. Eu creo que un inverno máis forte non o dura. Miro que lle digo. E unha vez que cae a chan, acabouse. Acabouse. Perdemos un elemento patrimonial, como xa lle digo, de casi 1000 anos. E que 1000 anos son moitos anos, eu non son consciente deso. Esta ponte é máis antiga que a ponte da Ramallosa, miro que lle digo, o dicen os historiadores. A outra é unha ponte medieval e esta é unha ponte románica que probablemente sexa de orixe romana. É dicir que se cada ten bastante máis de 1000 anos. Ben, eu outro día estuve, e o concelleiro tamén andou por aí, supoño que estuvemos recollendo porquería do río o domingo pasado, e eu quedei sorprendido porque a ponte está casi xa non se mira da parte de adentro na maleza que hai, pero que ademais este inverno se ve que colapsou totalmente, casi 2 ollos están tapados de area, os 2 ollos contra a parte de arriba. Bueno, cando veño o inverno e veñan as cheas, a ver que vai pasar. Entón eu traio esta moción aquí para que se volva a estudiar a situación, para que se dirixa a quen hai que dirixirse para sacar esa area, limpar, cando menos deixar os ollos abertos para que a agua circule. Río arriba hai varias áreas atravesadas no río, árbores grandes, que tamén estaría ben sacadas, hai 2 ou 3 polo menos, río arriba. E que se poñan a traballar sobre esa cuestión, pero non vale aprobar esta moción e logo metela no caixón, señor alcalde. Iso non vale, iso non vale. Entón, por favor, actúe antes de que sea tarde. Vayan a patrimonio, a quien teña que ir para que les autorice sacar a area, toda aquela terra que hai ali, para que queden o río aberto, para que circule a auga e consoliden o pilar que está ali, que vai caer. Bueno, esa é a moción e o que se pide basicamente na moción. E ir ali e miralo, simplemente, nada máis. Moitas gracias. Algún comentario ao respecto? Señor Durán. Gracias, alcalde. Señor Arouso, simplemente manifestarle que nós tamén temos esa sensibilidade coa ponte de Mañufe e que da moción que vostede trouxo, pois efectivamente si se fixeron cousas. De feito, solicitouse xa a patrimonio a autorización para, o permiso para facer unha limpeza profunda no que é toda na zona da ponte. Chegou fai uns días e o día 1 de outubro chegou a última autorización de limpeza de augas de Galicia, o sea que se vai a actuar na zona. Xa están facendo medicións estes días. Bueno, con respecto, efectivamente, na ponte, no que era no apoio, pois había, non sei se era un salgueiro, se era un amieiro, bueno, a árbore que había aquí, o amieiro, pois xa se cortou, que se permitiu, porque efectivamente sabe que as raíces como están, que non é fácil sacalas, co perigo que pode ter para a ponte. Precisamente,
nese sentido tamén iba un pouco a solicitude a patrimonio e ao mesmo tempo estamos pendientes dun informe do arquitecto para que faga un estudio do estado que ten a ponte, das actuacións que haxa que facer nelas e en base un pouco a ese estudio, a ese informe, se tomarán as medidas oportunas. Vostede aquí comenta o perigo que está supondo xa para a ponte, o feito de que transitan vehículos de gran tonelaxe e demais, pero, bueno, un pouquiño co informe do arquitecto será o que nos dé un pouco de luz tamén a cal sexa a solución para este tema. E o noso voto irá a pro. Gracias. Grazas. Algún comentario máis? Bueno, simplemente reiterar que por favor isto se faga, porque se faga xa, é dicir que como se o arquitecto non está, pois que o faga o arquitecto de patrimonio. Xa está. Vale, pois esta debe ser unha das primeiras cousas que faga, eu entendo, non? Porque o inverno está aí. Entón, despois non lamentemos... Xa se fixo daquela, o que pasa que os de patrimonio, pois, bueno, estos son lentos, porque o problema era o árbore esa que salía precisamente da pila da ponte, que non deixaba ver o que había tal. E ademais ese árbore que nace de dentro da pila, que eso hai que matalo, porque senón seguirá crecendo as raíces e efectivamente estará afectando a ponte. Eu simplemente digo que se actúe, que se tomen medidas e tampouco estaría mal que empecen a xestionar a construcción dunha nova ponte. Non estaría mal. De eso falaremos en outro momento. Pero estas cousas hai que ir adiantándose, pensándoas e pedíndoas. Xa nos Pero adiantamos. como vostede sabe, leva moito tempo. Xa lo falaremos en outro momento, porque xa o pensamos. Vale, non sei se o pensa, eu non, por ahora, non leo o pensamento a ninguén, Bueno, pero xa me gustaría, pois non o leo. Explicaremos en Entón, outro como non son capaz de ler o momento. pensamento, porque vostede mo di, entón eu espero que efectivamente sean así, pero en fin, Moi ben, moitas gracias. dito queda. Vimos a votar entonces. Votos a prol desta moción. Sigue vostede, Varela. Bueno, esta é unha moción que trouxen hai pouco tempo por fixenlle un rogo e agora traio ya como moción, non? Que é xusto aquí onde remata a Ponte Nova, a Ponte das Ánimas e a Vella, Ponte Nova, digamos, non? Hai unha baixadiña que vai ao Rodríguez Márquez, que vai ao paseo, unha baixada moi incómoda. Eu teño visto como persoas maiores teñen caído ali, eu teño axudado a algunhas a levantarse incluso, e realmente aquilo, a parte que forma parte, é un bo acceso e axuda ao paseo, a xente corre por ali, é dicir, nenos, en fin, eu creo que aquilo hai que arranxalo. Eu non sei se unha rampa de madeira, se unha rampa de terra, algo que non sea agresivo, nin impactante, pero creo que ten unha fácil solución. Entón, o que pide esta moción é que se faga, simplemente, e trae a moción porque así queda constancia e dentro de 9 meses ou un ano, pois seguramente volverei a ter que traerla aquí. E entón, como xa me queda escrita, pois xa é fotocopiala e volver a traer. Nada máis. Gracias. Esperemos que non pase tal. Espero tamén que así sea. Señora Durán. Sí, gracias, alcalde. Señora Arousa, o noso voto vai a prol. É simplemente indicarlle que neste tema que efectivamente xa o plantexou vostede e o concelleiro de Vías e Obras pois xa viu o tema, viu o sitio en concreto e efectivamente aquí está que buscar cal pode ser a solución técnica máis aceitada. Se plantexar rampa soa en paralelo ao río, se pode ir transversal, se pode facer unha rampa e tamén escaleras, é dicir, nesas están. E ademais, que é algo moi tamén importante, aproveitando de que se vai facer unha obra, que se vai facer unha actuación tamén a deitar por a rebaixa da beira rúa para darlle cumprimento que é tamén a normativa de supresión de barreiras arquitectónicas, e cumprir un pouquiño con normas de accesibilidade. O sea que estamos traballando neste tema. Grazas. Digo yo mesmo que antes. Isto tamén é unha especie de lectura de pensamento así sobrevenida, pero ben, alégrome de que unha vez que a moción entre, pois que se poñan a traballar. Estaremos pendientes disso tamén. Nada máis. Grazas.
Votos a prol desta moción para resguardar esta rampla. Remata. Sí, a última. A última é moi simple tamén. É traer aquí a preocupación de un colectivo bastante grande de nais e pais de nenos pequenos que collen a parada do bus escolar aquí arriba na zona da Cheita, como lle chamamos nós. É unha parada nova que conseguiron, porque hai unha zona onde hai moitos nenos, xa lle digo, e unha zona moi perigosa tamén, e polo tanto eles o que piden é que se lle coloque unha marquesiña para que os nenos poidan estar abrigados cando chove. Teño entendido que hai unha petición feita no Concello a este respecto, e o que fago é darlle traslado aquí ao pleno en forma de moción para que vostedes, que supoño que xa estarán traballando nisto, como acabamos de ver, pois traballen máis rápido e xa poden facer unha semana que non a fagan en 15 días. De acordo? Moitas gracias. Algún comentario? Señora Durán. Gracias, alcalde. Señora Arousa, o noso voto tamén vai ser a prol. Dicirlle que en este tema, con data 8 de maio, pois hai un oficio dirixido á Consellería de Medio Ambiente, de Territorio e Infraestructuras, para autorización polo feito de estar ao lado dunha estrada. No mes de setembro xa estivo presente o vixiante do Servicio de Conservación de Estradas e un pouco estamos esperando a que chegue esa autorización para facer esta marquesina. Como xa dixo, non se vou tirar. O sea que eu teño que deducir da intervención súa esta e todas as anteriores que realmente aquí quien está impedindo que o Concello de Gondomar funcione son as outras administracións que van paradísimas. Deduzo eu, non? Porque vostedes piden as cousas dende aí non sei canto e non lle contestan. Non lle dixen que non contestaran, lle dixen que fixo, remitiuse, vale, pois se remitiu en maio unha petición en setembro e pasa o técnico correspondente, neste caso o vixiante do servicio, esa persoa será que emita un informe e a raíz aí se emitirá unha autorización. Non, si eu simplemente... Os prazos que levan as administracións, pois... Claro, eu constato un feito do lento que vai a administración. Ese é o camiño que nos queda, señora Arousa, ou se non a facemos sin autorización. Unha administración amiga, nada menos. Bueno, vale, ainda son as 9:30. Bien, non, digolle que a veces tamén, eu digolle en broma, pero tamén yo digo en serio, quero decir que a veces das administracións interesadas, si realmente son administracións interesadas, alguén ten que coller o teléfono, verdad? E que se lle poña o director xeral ou quien sea. Quero decir isto. As administracións teñen unha inercia, verdad? Todos temos as nosas inercias, pero esas inercias se rompen. E se rompen collendo o teléfono e levantando. E a mellor a veces dando un grito tamén. Vale, iso que quero decir. Moitas gracias. Non queren decir algo mal? Non. Imos votar. Queren decir algo máis? Non, xa acabei. Votos a prol entonces desta moción para a construcción de marquesiña. Señora Varela. Boas tardes. Esta moción é a prol de que non se modifique a lei do aborto que está en vigor no Estado español dende 2010. O pasado 28 de setembro celebrouse o Día Internacional dos Dereitos Sexuais e Reproductivos das Mulleres, coñecido tamén como Día a prol da despenalización do aborto, xa que a nivel mundial hai aínda numerosos países nos que o aborto é un delito e non un dereito. No Estado español contamos desde 2010 cunha lei orgánica de saúde sexual e reproductiva e de interrupción voluntaria do embarazo que permite que as mulleres que así o desexen poden interrumpir a xestación durante as primeiras 14 semanas. Isto é o que se coñece como unha lei de plazos, e a diferencia da anterior lei, a de 1985, que era unha lei de supostos,
e permitía a despenalización do aborto en 3 supostos que de un xeito resumido eran, en caso de violación, malformacións do feto e grave risco para a saúde da nai, permite a interrupción da xestación sen que a muller teña que dar explicacións de ningún tipo en caso de que non desexe ou non poida continuar co seu embarazo. Dende a chegada do PP ao Goberno do Estado, o ministro de Xustiza, Alberto Ruiz Gallardón, manifestou en máis dunha ocasión o seu desexo de modificar a actual lei e volver a unha lei de supostos. Esta modificación ia facerse este mes de outubro, pero parece que a convocatoria das eleccións no noso país en Euskadi fixo que de momento este tema quedara paralizado. Pero nada nos fai pensar que non volva a retomarse despois das eleccións. As directrices europeas obrigan a regular a interrupción voluntaria do embarazo, pero pode facerse dun xeito tan restrictivo que sexa totalmente ineficaz. Volver a unha lei de supostos supón non recoñecer o dereito das mulleres a decidir libremente se queren ser nais ou non. Outra vez, volven ser tuteladas na súa decisión como se fosen cidadáns de segunda e non de pleno dereito. Supón volver á época dos abortos clandestinos, con risco para a súa saúde e seguridade, no caso de mulleres de poucos recursos, mentres que aquelas que teñan poder adquisitivo poderán viaxar a outros países a abortar. Supón volver á inseguridade xurídica tanto para as mulleres que aborten como para o persoal sanitario. Non hai máis que lembrar os rexistros a clínicas alrededor de 2009 en Madrid e as chamadas a declarar a mulleres que abortaran e as encarceracións de médicos con unha intención claramente disuasoria. Non se pode legislar atendendo as creencias particulares. É preciso crear as condicións para que as mulleres decidan libremente. Nós defendemos que as mulleres que desexen ter fillos deben facelo nas mellores condicións para telos e para crialos, e aquelas que desexen interrumpir o seu embarazo que poidan tamén facelo sen ningún tipo de problema e con todas as garantías. E isto non é posible se o goberno do PP modifica a actual lei. Por todo isto, propoñemos ao Pleno da Corporación o seguinte acordo. O Pleno da Corporación insta ao alcalde a dirixirse ao ministro de Xustiza, don Alberto Ruiz Gallardón, para solicitarlle que non modifique a actual lei de saúde sexual e reproductiva e de interrupción voluntaria do embarazo. Moitas grazas. Moitas gracias. Algún comentario? Señora Francisco. Boas noites. O Grupo Socialista vai votar a favor desta moción presentada pola compañeira señora Varela. Estamos totalmente de acordo en todos os pronunciamentos plasmados na súa moción. Totalmente de acordo con que a muller sexa libre para decidir ter fillos pensando nas mellores condicións para telo, educalo e crialo. E igualmente, se desexa interrumpir o seu embarazo, o poida facer cun amparo legal e co servicio de atención médica adecuada. Precisamente a modificación desta lei orgánica 2/10 supón un paso cara atrás neste dereito da maternidade libremente decidida. Esta liberdade que implica que as mulleres podan decidir e a decisión inicial sobre o seu embarazo que sexa unha decisión consciente, responsable e, polo tanto, respetada. Gracias. Moitas gracias. Señora Durán. Sí, gracias, alcalde. Nesta ocasión, respecto a esta moción, vou a defender o que é simplemente o meu voto a título persoal, por canto dentro do grupo non hai unanimidade. Esa é a liberdade tamén. Simplemente anunciarlle que o meu voto irá a prol desta moción e polo que considero, sin querer entrar en máis, porque isto é un tema que se negaría en gran debate porque hai efectivamente moitas cuestións, pero para min o que prima é sempre a liberdade que poida ter, independentemente da decisión que cada unha ou cada un teña que tomar chegado a situación, pero chegado en ese momento dispor da liberdade de facelo sempre con todas as garantías e con seguridade xurídica, médica, un pouco todo o que aquí menciona. O dito, o meu voto irá a pro. Grazas. Moitas gracias. Natalia. Boas noites. Eu, como a compañera Patricia, tamén vou manifestar o meu voto particular que vai ser en contra da moción.
Eu penso que sí que deben haber supostos, a lei de supostos deberíase recoller nos aspectos, pero penso que a lei de plazos deixa en considerable indefensión, digamos, o dereito, que tamén é o dereito á vida. Gracias. Moitas gracias. Sí, diga. Eu quixera, agradecerlle a concelleira do PSOE e a señora Durán, especialmente, se ten un voto diferente do seu grupo, a súa decisión. E, por suposto, que hai casuísticas persoales que eu penso que cando se fan as leis non se deben de entrar. A xente debe de poder decidir con liberdade e os poderes públicos teñen que crear as condicións para que a xente poida decidir en liberdade. Non se trata do que pensemos cada un en particular, pois que nos parecería se un testigo de Jehová, por exemplo, fora ministro de Sanidade e prohibira as transfusións sanguíneas porque a súa mentalidade esa é a súa mentalidade, non? As transfusións son algo impuro. Entonces, considero que non se debe de legislar según as creencias particulares. E eu penso que a defensa do dereito á vida non debe menoscabar o dereito da nai a decidir continuar ou non co seu embarazo. E máis, gustaríame ler no preámbulo da lei de 2010 hai recollidos recollidas varias trozos de sentenzas do Tribunal Constitucional e gustaríame ler un que me parece que é bastante significativo, non? E que di así: los no nacidos no pueden considerarse en nuestro ordenamiento como titulares del derecho fundamental a la vida que garantiza el artículo 15 de la Constitución. Esto no significa que resulten privados de toda protección constitucional. La vida prenatal es un bien jurídico merecedor de protección que el legislador debe hacer eficaz, sin ignorar que la forma en que tal garantía se configure e instrumente estará siempre intermediada por la garantía de los derechos fundamentales de la mujer embarazada. Moitas gracias. Bueno, eu, por anunciar o meu voto, eu vou máster. Eu non teño claro que nos aquí teñamos que falar deste tema. Eu non o teño claro. Entendo que vostede dice e entendo que pode decir Natalia ou incluso o meu pensar que, contrario ao que dice esa sentencia, eu non o miro tan claro como aí parece vostede telo ou a mesma sentencia. Sí, por suposto. Eu penso que os concellos e a institución máis cercana a xente e que deben de falar dos problemas que afectan a xente. E, desde logo, as mulleres de Gondomar tamén están afectadas por este problema e penso que non debemos pasar dos temas. Nada, precisamente, por eso estamos aquí. Bueno, imos votar, pois. Señor Lameiro. A ver, por fin fala. Vamos a ver, señora Varela, eu quixera saber se o anteproyecto ou proyecto deste tema xa saliu. Xa saliu? Ou só falamos polo que dixo o señor Gallardón? Porque de boca eu pode decir que se acaba o mundo, pero o mundo non se acaba. Vamos a quero saberlo. O anteproxecto non saiu, pero o señor Gallardón manifestou a súa vontade de facelo. Manifestou a súa vontade, esplayouse bastante, e o ministro de Xustiza. Entón, non é que diga calquera persona que vai acabar o mundo. Me parece que esa comparación é improcedente totalmente. Non é improcedente, porque... Totalmente. Por favor, déixeme falar. Por favor, déixeme falar. Este señor ministro de Xustiza non só dixo que iba a cambiar a lei, falou xa de outubro, porque eu oín decilo, que o iba a facer en outubro. Dixo que as mulleres abortaban presionadas polos seus compañeiros
e dixo que iba a eliminar dos supostos o problema das malformacións do feto, porque pobreciños, os fetos con malformacións que querían evitarlle nacer. E cambiou de opinión con respecto a isto, porque a partir dos seus comentarios estuvo salindo continuamente na prensa opinións de colexios de médicos falando do sufrimento tan enorme que teñen algúns rapaces nacidos con malformacións, dos sufrimentos tan enormes destos nenos e das súas familias. Entonces, vamos a ver, o señor Gallardón non é un calquera para falar desto. Me parece unha falta de respeto o seu comentario, porque parece que estamos inventando aquí o ouro e o mouro. E entón eu penso que está ben que se manden as opinións antes de que se modifique a lei. Moi ben, gracias. Silencio, por favor. De todos os xeitos, aquí vostede non está falando precisamente da malformación do feto. Non, estou falando de que falou longo e tendido. Non, eso digo porque el falou longo e tendido do tema. E eso, as persoas que están, bueno, pois que oíron, el falou longo e tendido do tema, o sea, que el ten vontade de cambiar a lei. Pero que non o dice vostede aquí. Ao mellor, non, es que eu non estou defendendo os supostos. Eu non defendo os supostos. De acordo? Eu non defendo os supostos. Fago este comentario que non iba a facelo porque eu non defendo os supostos si o señor Lameiro non me falara de que uno pode falar de que se acaba o mundo. Me parece pouco serio. Cando menos. O señor Gallardón é o ministro de Xustiza. É o ministro de Xustiza. Ao mellor, recúa, ojalá, pois está volvendo atrás en moitas cousas, moitos problemas que ten cos suíces, está volvendo atrás. O Gallán este tema tamén o faga. Pero eu, en principio, todo me fai pensar que non vai ser así. Que non vai ser así. Moi ben, moitas gracias. Algún comentario máis? Votemos, pois. Votos a prol desta moción. Votos en contra. Abstencións. Non te quedou claro de contra. Espera. Sale, non? A ver, ¿cuál quieres saber? Señor Salgueiro, que votou vostede? Votes. Queda aprobada a moción. Mira, podes decirme os votos? Eu creo que contei 10. A prol. Sí. 2 a prol del PSOE. 4, 6. Contra 1, 8, 2, 3. En contra 3. E a prol? A prol 2, 3, 4, 5, 6, 10. Vale, e gracias. alcalde abstensivo. Gracias. 4, 5, 6, vota Paulino. Sí. Estamos rompendo tópicos aquí nesta preparación. Pues claro que sí, e logo, caleo por aí. Estamos rompendo tópicos non moldes. Entonces a prol son Pero bueno, está ben que eso se implante. 10 en contra 3. 10 a favor, contra 3. 3 e abstencións 3. 16, 16, ok. Non, 3. Temos unha última moción que presentou o señor Ferreira. Sí,
10 a favor, 3 en contra e 3 abstencións. 16, que somos 16 que falta por aí. A ver, temos unha última moción do señor Ferreira, que entrou fora de prazo. Temos que votar, por tanto, a ausencia da moción. Sustitución. Me plantexa se vai renunciar a ela ou quere plantexar a ausencia e debatila. Veña. Gracias. Esta moción, inda que coincide con unha moción xa presentada por un compañeiro e defendida aquí e ademais que saiu a prol, coincide xustamente solicitando a intervención do concellal de urbanismo explicando pois a situación actual e futura do urbanismo en Gondomar. Querías comenzar, eu vou facer unha exposición non coincidindo con xa feitos aquí expostos, senón concretamente con verbas literais ditas e manifestacións concretas efectuadas polo señor alcalde e polo señor concellal, que, salvo que digan en contra que a prensa minte, como xa outros utilizaron esas frases en tiempos pasados, o que dixeron foi o seguinte: o señor Guitián, cando se presentou como candidato á alcaldía de Gondomar... Ferreira, imos votar a ausencia. Vale. Está en eso? Sí. Está justificando a ausencia? Te pregunto, está justificando a ausencia ou xa está no medio da moción? Por votar a ausencia, digo. Eu quería justificar... Me dá igual expor a ausencia e decir de que se trata a moción e votámola se procede ou senón despois expola, como vostede é o mesmo. Creo que debe vostede justificar a ausencia. Vale. Justifico a ausencia. A ausencia... Que o votemos, porque igual... Sí, vale, parece ben. A mellor hai máis xente que considera que non é ausente, que xa está dita. Claro, sí. Entonces, pode... non ten por que andar justificando. Claro, sí. Por exemplo, sí, temos vostede toda a razón. Daba por feito de que esta iba a pasar e a mellor non pasa a ausencia. Daba por feito. Claro que sí, pero non se preocupe que se non pasa a ausencia voulle dicir o que vou a facer. Mire, a ausencia non son amenazas, simplemente é acollerse ao texto normativo. Mire, esta moción presentouse xustamente a mesma mañán que se celebrou a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Presentouse a 1:30, hora que pecha o rexistro, pero presentouse a 1:30 pasadas. Por lo tanto, o encargado do rexistro consideraba que como pasaba da 1:30, esa ausencia tiña que constar como registrada o día seguinte. Por lo tanto, o día seguinte estaba fora de prazo según acordado. Eu non vou entrar se faltaban 5 minutos, se 2, etc. Non a puden presentar antes. Se vostede ten a ben admitir a ausencia, ben, se non, pois... Tamén dicirlle que se non pasa porque está fora de plazo, eu xa lle anuncio, e non é unha amenaza, anuncio que a partir de agora aquilo de presentar as mocións antes da comisión informativa eu abandono. É dicir, eu vou a presentar as mocións 2 días antes do pleno, tal e como dice o reglamento da organización municipal aprobado neste plenario. Por lo tanto, acollo má normativa vixente, porque iso é o que prima, que despois hayamos acordado en un momento dado de facer eso, pero a verdad non me parece lógico que por 5 minutos arriba ou 5 minutos abaixo se quede unha moción fora cando estamos todos contribuindo a isto. Por eso pido que me deixes por esta moción e que votemos a ausencia da mesma. Gracias. Moitas gracias. Nós normalmente vamos a votar que adiante con todas as mocións, ainda que sexan urxentes. O que pasa que vostede entendo que justificou a ausencia pola forma, non polo fondo, pero bueno. Que 5 minutos que tal. Pero bueno, é que é un motivo de nos vale, vamos a tirar para adiante e votemos. Tal veña, votos a prol da ausencia da moción. Gracias. Como lle decía antes, vimos aquí a pedir a comparecencia pública do concejal responsable de urbanismo deste concello. E tamén quero decir, e vaya por diante, que o Partido Socialista
lle dá exactamente igual que comparezca o concellal como que comparezca o alcalde. Que si quere vostede recoller o guante e comparecer como alcalde, por nós encantadísimos que o faga. Cambia a moción, entonces. Está usted moi quisquilloso, señor alcalde. Parece que agora que estamos da recta final se pon... A ver, si vostede prefere... Dígolle da miña exposición que si quere comparecer vostede dentro das potestades que ten como alcalde, que o brindo a que o faga. Se non o quere facer, cando cheguemos á parte final da miña exposición, aí lle vou a decir o que quero. E entonces votaremos o que lle pido ao final. Pero isto forma parte dos argumentos que eu lle vou a dar. Invito a vostede, si quere, a que comparezca como alcalde, se non quere que comparezca o concellal. Sigo da miña exposición. Vostede, cando se presentou como candidato á alcaldía de Gondomar en maio de 2011, prometeu vostede públicamente e perante todos os veciños a aprobación do novo Pexón e dun plan sectorial do polígono da Pasaxe para finais de ano. Eso dixo vostede, e demostro cando que irá. Sigo. Logo de ser vostede alcalde, anunciou en varias ocasións que a súa prioridade era elaborar e aprobar o novo Pexón, así como axilizar a concesión de licencias de obra a tenor da reviviscencia das normas subsidiarias complementarias e a acreditación da existencia dos núcleos rurais delimitados. A data de hoxe, malamente, concedeu vostede e o seu concelleiro media dúcia de licencias urbanísticas. E digo malamente porque verá que non queda claro nin sabemos cantas se concederon. Así como nada sabemos a data de hoxe do novo Pexón, porque non sabemos nada do novo Pexón, nin decir, nin falar cabe do novo plan sectorial da Pasaxe que o temos olvidado do caixón e non sabemos nada de él. Para ilustrar máis a miña exposición, si cabe, quero lle dicir e demostrar a inseguridade xurídica a que vostede somete a veciñanza deste concello. Só vou referirme a varias verbas publicadas nos medios de comunicación que veñen a clarificar o que lle quero dicir. O 17 de xullo, a prensa sorpréndenos con un titular que di: un erro administrativo. Xa daquela entonces vostede lle gustaba o que era o acervo, a palabra erro administrativo. Un erro administrativo obriga a Gondomar a repetir la revisión de 4 licencias, propondo ao Pleno por segunda vez a súa revisión tras ser remetidas fora de plazo ao Consello Consultivo de Galicia. Vostede tiña que haber remitido ao Consello Consultivo as licencias para o seu dictamen e pasouse o arroz. Isto di vostede. Mire, outro titular seu do 20 do mismo mes de xullo dice: el año transcurrido lo ha dedicado a dar coherencia al funcionamiento del Concello. Coherencia al funcionamiento del Concello, haciendo las cosas bien y dentro de la legalidade. Hai que darle. Mire, o 21 do mismo mes, os empresarios do Valmiñor instan aos 3 alcaldes a rápida redacción dos plans xerais dos 3 municipios. E sorprendentemente aparece o día 21 outro titular de esta casa que di: Gondomar otorga 3 licencias de obra nueva y anuncia la contratación de un arquitecto para desbloquear las licencias. Máis tarde, sorprendentemente, o 29 de xullo, cando a prensa volve a sorprendernos, si non lle importa a corporación, vou esperar a que este o presidente porque non me parece correcto a súa ausencia, salvo que xustifica a ausencia, que abandone a sala.
empezar de novo. De eso se trata. Gracias, continúo, xa que temos o alcalde da sala. Esperades por mí. Sí, así seguro que non perdo fío. No, é que diso se trata, que vostede ten o bastón de mando para levarnos por o camiño. A próxima moción posiblemente sea intentar adquirir un cuelliño deses de Povisa para os apretóns. O día 21 de xullo, os empresarios do Valmiñor, señor alcalde, instan a rápida redacción dos plans xerais dos 3 municipios e, sorprendentemente, vostede, en titulares de prensa, di que Gondomar otorga 3 licencias de obra nova e renuncia a la contratación de un arquitecto para desbloquear las licencias. Pero, sorprendentemente, o 29, cando collemos a prensa, referente ao novo pexón de Gondomar, se volve a decir: la Xunta sitúa en el año 2016 el horizonte del nuevo pexón para Gondomar. A lo que el señor Guitián contesta a la Xunta que, para tranquilidad de todos los vecinos, a pesar de los plazos que maneja la Xunta, estos solo tienen carácter indicativo, para continuar diciendo, probablemente, el pexón esté rematado antes del 2016. Isto quero decirlle simplemente a ambigüedade que temos sobre o urbanismo en Gondomar. Segundo o concelleiro de urbanismo, señor Lameiro, o 3 de agosto ven a correxir xustamente o señor Guitián, a correxir as verbas do señor Guitián do día 21 de xuño, cando decía que se habían dado 3 licencias de obra, para decir e correxirlle que se deron 14. Por tanto, temos unha certa contradición en un plazo determinado de poucos días, que si 3, que si 14, entre o alcalde e o concellal de urbanismo. Continuando, o señor Lameiro dicindo, no mesmo artigo de prensa, que están solicitadas máis de 100 licencias e que por iso contratarían un novo arquitecto para desbloquear as mesmas, xa que a baixa do arquitecto municipal tiña o urbanismo de Gondomar totalmente bloqueado. Recréase o señor Lameiro, conselleiro de urbanismo, dicindo o día 3 de agosto: los vecinos, leo literalmente, pueden estar tranquilos porque Gondomar es un ayuntamiento con planeamiento, tiene aprobadas las normas subsidiarias complementarias previstas en la Ley 1185 de 1991 y además la delimitación de los núcleos rurales, cousa que dudamos porque hai determinados núcleos donde non están vostedes dando licencia en base a un informe da secretaria do Concello que dice que faltan documentación e, polo tanto, non queda xustificada a posibilidade de conceder esas licencias. Aclararemos este tema. Hai outras tantas recentes declaracións, pero aparece tamén dos medios de comunicación e da prensa escrita o señor alcalde o día 19 de setembro dicindo: el equipo redactor está a punto de entregar el nuevo pexón. Digo vostede, señor alcalde, 19 de septiembre. Y que se ha reunido con los empresarios, a saber con quién, los empresarios, y comuneros de Vincios para desbloquear el polígono de A Pasaxe. Isto foi o 19 de setembro. Ante esta situación de desconcerto por parte súa, por parte do seu concellal, por a información contradictoria facilitada por ambos os dous, por a inseguridade xurídica que libremente campa por Gondomar e o vemos con anulación de licencias, etc., non nos queda outra
que decir que hai un descontrol manifesto do Concello, do Goberno de Gondomar respecto ao urbanismo que, vamos, non ten parangones. Por lo tanto, nos vemos da obriga, e só debemos haber feito antes, de que este goberno, sexa por quen sexa, pero para que despois non me corrixa se quere comparecer un ou outro, pido a comparecencia do señor concellal de urbanismo Carlos Lameiro do próximo pleno da corporación para que públicamente explique a situación actual do urbanismo en Gondomar e que explique e que diga o cronograma que se pretende seguir en un futuro co novo plan xeral, a redacción e a aprobación do mesmo. Moitas gracias. Moitas gracias. Algún comentario? Señor Araujo. Nada, unha cousa moi breve, por si acaso, para que quede tamén claro. A nos gustaríanos que a comparecencia do señor concelleiro de urbanismo fose nun pleno ordinario, ás 8 da tarde, que non sea un pleno extraordinario que poida aparecer por aí ás 9 da mañán, para que non se entere ninguén. O sea, ben, eu simplemente o digo para que conste, nada máis. Ten que ser no seguinte pleno. Tal vez, claro, foi unha coincidencia. Bueno, é no seguinte pleno, pero no seguinte pleno ordinario, entendo eu. No seguinte pleno. No seguinte pleno. A miña pon o Eso é a legalidade. En mera teoría non ten por que haber ningún extraordinario que saiba. Bueno, espero que o seguinte pleno entón sea un pleno ordinario. Moi ben, algún comentario máis? Votos a pro da moción da comparecencia no próximo pleno do Concello de Urbanismo? Queda aprobado unanimemente. 3 12. Rogos e preguntas. Señor Loco. Sí, gracias, alcalde. Teño dous rogos e unha pregunta. Bueno, en realidad son preguntas tamén, porque son preguntas, non é un rogo. A primeira pregunta é que queremos que nos diga vostede no próximo pleno, bueno, cando nos dan vostedes as contestacións, que nos diga vostede cal é a súa posición auténtica ou verdadeira sobre a desaparición da entidade local menor de Morgaráns, porque nun período de pouco menos que un mes eu se lle escoitei 3 posturas diferentes. Entón, por favor, que nos diga cal é a súa verdadeira posición a respecto da existencia ou non da entidade local menor de Morgaráns. Logo, faríalle un rogo e é que de alguma maneira se vigile ou se controle aqueles cans de grandes e que son perigosos que andan polas zonas públicas que, bueno, máis de un susto teñenlle dado a algúns veciños desta vila. E por último, tamén facelle unha pregunta, cando pensan ou se pensan sustituir os profesores e as profesoras do Conservatorio de Música que faltan. Gracias. Grazas. Señor Ferreira. Perdón. Ben, é que son preguntas que unha delas coincido, ademais tiña preparada, é a mesma pregunta que o señor Arauxo, pero volvo a plantexarlle por o seguinte: como as preguntas que fai cada corporativo e as trasladan solo a él, se eu non a fago, lle contestan a Arauxo, pero non a teño eu. Entón me obrigan a ter que facer tamén a pregunta, e parece que visto así que queda mal, pero bueno, é ese o motivo. Entón eso tamén lle digo que me diga cal é o posicionamiento deste goberno, e o seu en particular, sobre a entidade local de Morgadáns, porque primeiro en contra, despois a abstención, despois a favor, en un plazo de 2 semanas. Iso é unha. E a última pregunta que lle fago, teño entendido e sei que vostede agora a finales de ano vai a repartir a bolsa de productividade que ten aí do capítulo 1 para darlle aos funcionarios do Concello, e este ano, iso é o que lle pregunto, sei que rondalle pola cabeza, ou iso é o que pretende facer,
de que vai a darlle a productividade aos funcionarios, esa productividade de 350 euros, 400 aproximadamente a cada un, pero sempre que estos fagan un curso de formación que dura hora e media. Por lo tanto, que non faga o curso de formación en horas de traballo, ademais, non ten productividade. E isto eu quería saber se é así, ou que me diga vostede cales son os criterios obxectivos para o reparto desa bolsa de productividade, que para nada estamos en contra, nin entro en discusións funcionarial, pero sí que me preocupa como vai a repartir o goberno a productividade dos seus funcionarios, ese verdadeiramente o criterio que adopta obxectivo para incentivar xustamente o funcionamento do Concello, basease en que estos pasen hora e media por un curso de formación que simplemente iban a falar de algo de prevencións de riesgos e de igualdade, que me parece moi ben os dos contenidos. Si isto é así, grazas. Grazas. Señora Francisco. Sí. Eu teño 4 rogos. Rogo novamente se proceda á limpeza de toda a rede de suministros de sumidoiros da rúa da casco urbano de Gondomar. Xa o roguei no pleno de setembro e só se fixo a limpieza do situado en el Dualle número 12. O seguinte rogo é que se proceda a pintar o paso de peóns na estrada de Gondomar a Peitieiros á altura de Colexio Neiras Vilas, debido que está prácticamente sen cor, e non está o colegio. E outro rogo, este é que se coloquen 2 pasos elevados tamén na mesma estrada, un antes da curva do cemiterio, que xa o pedín, e a outra na segunda curva despois deste, o sea, despois do cemiterio, a segunda curva, debido que se circula a gran velocidade, isto suporía mirar a marcha os vehículos. E sobre todo, esta segunda curva é no barrio de Peroleira número 45, hai unha saída de outro barrio. En algunha ocasión hubo aí un accidente, e só hai un espello colocado, hai veces se empana e non ten visibilidade ninguna. O cuarto rogo, este xa tamén pedí no outro pleno, un punto de luz no barrio da Torre 31A de Couso, os Remedios. Gracias.